Bueno, imos comezar. Boa tarde a todos. Benvidos a esta xornada, esta terceira xornada na que imos falar da violencia no ámbito da familia. De seguido imos presentar os nosos convidados. Comentábame dende o colexio que esta foi unha mesa complicada de definir, porque tamén o é a violencia no ámbito da familia, unha violencia que costa moito sacar a luz porque se produce precisamente nun ámbito privado, moi íntimo, a familia, o entorno máis próximo. Falamos de abusos, de violencia contra maiores, contra menores, violencia de xénero, violencia paterno-filial. Así que imos tratar de abordar todas estas violencias dende distintas perspectivas e para iso van nos axudar os nosos convidados. Está con nos Mónica Permuy, é directora da Fundación Meniños, psicóloga, experta en intervención familiar e autora de varios artigos sobre maltrato infantil e traballo en menores en acollemento. Ten unha longa experiencia en traballo con menores, en orientación familiar, en rehabilitación infantil e dende o ano 2006 é directora xeral da Fundación Meniños, que traballa en programas de prevención e atención familiar en Galicia e Asturias. Tamén nos acompaña José Manuel Oreiro Blanco, é psicólogo da Oficina de Atención á Vítima da Coruña, experto en programas de intervención familiar, traballou sobre todo no ámbito de protección de menores e dende o ano 2018 ocupa o posto de psicólogo na Oficina de Atención á Vítima da Coruña. Para ter unha perspectiva tamén xurídica e legal está con nos Paz Filgueira, que é xuíza do xulgado de familia número 12 de Vigo, foi titular dun xulgado especializado de violencia de xénero nesta cidade, membro de xuíces e xuízas para a democracia, precisamente na Comisión de Violencia, participa en formación de membros de corpos de seguridade dentro do marco da Xunta, na formación continuada de funcionarios autonómicos en materia de violencia sobre a muller e igualdade, colaboradora á universidade en proxectos a nivel europeo e, ademais, pioneira no uso do galego falado e escrito nos xulgados aquí en Galicia. E, por último, está con nos Concha Fernández, concelleira de Políticas Sociais, Diversidade e Saúde do Concello de Santiago, é psicóloga tamén, foi profesora de Intervención Sociocomunitaria na familia profesional de Servicios Sociocomunitarios á Comunidade e responsable dos dispositivos municipais de servizos sociais comunitarios, Unidade de Atención a Migracións e Unidade Municipal de Atención a drogodependentes. Eu, antes de nada, gustaríame que cada un dos nosos convidados fixese unha pequena presentación para ver como cada un deles entende a violencia no ámbito familiar, esa violencia, como dicíamos, que é tan íntima tamén e tan difícil precisamente por eso de sacar a luz. Imos comezar con Mónica, se te parece? Bueno, en primer lugar, gracias por convidarnos a estar aquí. Creo que é moi importante celebrar xornadas en torno a este tema. Penso que falar de violencia non debera de ser unha novidade, pero ás veces o é, non? Penso que a violencia é un termo que se utiliza para definir moitos tipos de violencias nunha etapa no que parece que hai unha certa labor a favor de confundir as violencias. Creo que é moi importante situalas, definilas ben e entendelas, porque as violencias teñen diferentes características. Se non as acotamos e as entendemos, pois posiblemente non poderemos abordalas de xeito adecuado, non? Creo que a violencia no contexto familiar que engloba tamén diversos tipos de violencia, porque cando estamos a falar da violencia no contexto familiar, pues podemos falar de violencia hacia os fillos, de violencia de fillos hacia pais, de violencia hacia outras das persoas do contexto familiar, de violencia doméstica, de violencia de xénero, moitos tipos de violencia, pero todas comparten unha característica común e diferente a outros tipos de violencias que as fan máis especiais e máis virulentas no seu impacto. Esta característica é que o contexto familiar, por definición, o contexto da parella, é o contexto onde todos pretendemos sentirnos seguros. É un contexto onde están comprometidos os nosos afectos, as nosas emocións, as nosas vinculacións principais, non? Esa é a característica diferencial deste tipo de violencias. Cando falamos de violencia no ámbito do traballo, no ámbito dos iguais ou na escola, non temos ese compromiso emocional, non temos esa parte psicolóxica comprometida como temos no contexto familiar, non? Entonces penso que eso fai que este tipo de violencia teña un impacto moitísimo maior na saúde das persoas e na saúde da sociedade, unha forma de abordaxe que debe de ser bastante diferente de outro tipo de violencias, debe de
considerarse ese fío temporal que fai que estas violencias que se producen no contexto familiar teñan tamén a característica de ser violencias que teñen unha capacidade enorme de transmisión transgeneracional, non? Entón, creo que iso é unha característica común a todo tipo de violencia familiar, non? José Manuel. Que tal? Boas tardes. Bueno, eu levo solo 3 meses traballando nas oficinas de asistencia a víctimas, neste caso concreto na da Coruña. Estuve moitos anos traballando en protección de menores e agora estou vendo unha cara nova, unha cara distinta, unha cara que non conocía da violencia e da violencia no ámbito da familia e na violencia contra as mulleres en este caso concreto, porque a maioría dos casos que me derivan son casos dali do xulgado de violencia contra a muller da Coruña. As oficinas estas de asistencia a víctima foron unhas oficinas creadas precisamente para superar ou para remediar o aislamento o abandono, máis que aislamento, sino o abandono ao que estaban sometidas as víctimas, non? É dicir, non só un era víctima dun delito, sino que ademais se encontraba completamente desprotegido ante un aparato judicial que é bastante difícil de entender desde fora, non? Hasta ahora estas oficinas, hasta fai pouco, tiñan simplemente unha función informativa sobre trámites, procedimentos, etc. E desde o ano 2017 incorporáronse os psicólogos ás oficinas. Primeiro a través dun convenio da Xunta co Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia e hasta o ano 2018 que a Xunta asumiu xa con personal propio da Consellería. Bueno, xa digo, no pouco tempo que levo aí traballando, a verdade é que non vin moitos casos aínda de violencia física grave, pero sí que é unha pauta generalizada, pois eso, pautas de dominio e de sumisión nas relacións de parella, non? Paz. Ben, boas tardes. Mira, por suposto, agradecer que se conte conmigo, porque será que pode chegar incluso a ser interesante o que pode decir, non? Agradecer o convite que se me realiza por parte da Facultade de Psicoloxía de Santiago do Colexio de Psicólogos. E dito isto, igualmente estes compañeiros que seguramente os van a aportar igualmente moito polo ámbito da actuación que teñen. E con respecto a min, estuve 7 anos e medio ao frente dun xulgado de violencia exclusivo en Vigo, porque xa lo dous xulgados de violencia exclusivos en Galicia, que son Coruña e Vigo, e levo apenas 4 meses nun xulgado de familia. A violencia no fogar non só se pode visualizar nos xulgados de violencia ou nos xulgados de garda, tamén, por desgracia, o que podo observar é que nos xulgados de familia tamén se sustentan moitos tipos de violencia sobre o fogar e a maioría das veces non denunciados nin visibilizados de ninguna forma. E quero facer, se me indicaba, antes de chegar aquí, un pequeno guión para poder establecer certas diferencias con respecto á violencia dentro da familia. E a mí me gustaría indicar que, así como as Nacións Unidas no ano 1950 fan unha declaración dos dereitos do neno, é moi peculiar como as Nacións Unidas hasta o ano 1980 non se adican á primeira conferencia de Pequín e posteriormente no ano 1995 non adica ningún capítulo á violencia sobre a muller no eido doméstico. É paradigmático, no ano 50, no ano 80 e 95, se invisibiliza primeiro aos menores que se recoñecen no 50 e posteriormente a muller. E con isto quero indicar que a violencia na familia, e o si o dio o convenio de Estambul tamén con respecto ás mulleres, non indica que os homes non podan sofrila, pero sufren dunha maneira moito menos desproporcionada que as mulleres e que os nenos. Por iso, nos debates, seguramente me centre moito na violencia dentro do fogar no ámbito da muller e dos menores, que están en posición evidente de desequilibrio no ámbito familiar e por iso sofren a violencia de unha forma máis desproporcionada. E así tamén o recolle o Consello de Europa. O Consello de Europa establece como a violencia na familia todo tipo de violencia física, psíquica, calquer englobación dunha forma ampla, toda a que concurre dentro de fogar.
indicando e especificando o que indiquei anteriormente. Sempre se centra, poden tamén ser as persoas da terceira idade, porque están en desequilibrio, pero principalmente mulleres e menores por esa situación sociocultural e ancestral que temos nos eidos domésticos e íntimos, como ben dicían anteriormente. O eido íntimo é un dos que máis, incluso por conceptos religiosos e culturais, nos que máis se protexe, se invisibiliza o que sucede e que posteriormente os poderes públicos, ao enfrentarnos ao contexto, visualizamos como evidentemente é así. A miña exposición será máis técnico-xurídica, que tamén se me chama precisamente por eso, pero si non ten tintes tamén sociolóxicos e incluso antropolóxicos que podo ver perfectamente e culturais. A violencia no fogar é unha das grandes olvidadas e esquecidas de todo o sistema e que os poderes públicos deberemos aprender e formarnos estrictamente este tipo de violencia e que afecta moito, insisto, ás mulleres e aos menores, grandes invisibilizados, e unha formación máis aceitada e máis medios que aproveito para solicitar estrictamente que os medios son precarios, imposibles, falta de tempo, numerosos asuntos, e que, bueno, que espero que sea esta un preludio de moitas xornadas que podan ampliar no futuro a proximidade e a especialización do sistema ampliamente, non só judicial, tamén administrativo, con respecto a esas violencias que se forman e que repercuten no desenvolvemento posterior social como cidadán. Concha. Bueno, moi boa tarde. Eu tamén quixera comezar agradecendo ao Colexio de Psicoloxía e á Facultade de Psicoloxía a iniciativa e de maneira especial o formato, que sea un formato tan coloquial, distendido, amable e que achegara a todas as persoas que nesta mesa me acompañan, que son persoas con un gran coñecemento e experiencia no ámbito a abordar para min. Creo que o tema tamén é sustantivo en estes momentos que intencionadamente se está achegando confusión ao debate terminolóxico para incoar ou iniciar medidas recesivas no que fomos avanzando en cuanto a políticas públicas e servizos específicos. Creo que hai un interese claro en intentar confundir termos como violencia no ámbito familiar ou violencia doméstica con violencia de xénero ou violencia machista. Na primeira pregunta que nos fais, como definiríamos a violencia no ámbito familiar, eu creo que a violencia no ámbito familiar ou violencia doméstica refírese aos tipos de violencia que aquí xa falamos, todos os tipos de violencia verbal, psicolóxica, física ou sexual que ocurren no espazo doméstico, no espacio do fogar, no domo, a casa. Por tanto, con ese termo violencia doméstica ou violencia no ámbito familiar, referímonos ao contexto, ao espazo físico da casa e relacional da familia no que ocurren os abusos e ocorre a violencia. Efectivamente, en ese espazo físico e relacional, a violencia pode ser infringida e sufrida por calquera dos membros que forman parte ou que conviven baixo o fogar ou dentro do fogar, sexa de padres a fillos, de fillos a padres, de avós a netos ou de netos a padres ou avós, calquera. Eso sí, teño que decir que a principal e máis habitual e penosa causa da violencia no ámbito familiar ou no ámbito doméstico é a violencia machista. E esa é outra terminoloxía. Violencia machista ou de xénero é a violencia que se exerce sobre as mulleres por o feito de ser mulleres, sencillamente polo seu sexo e pola construción de xénero e o rol que ocupan na sociedade. Exércese os homes sobre as mulleres no ámbito privado, no doméstico ou no público, en calquera dos ámbitos públicos, para manter unha posición de poder, de control e de sometemento das mulleres ou da muller como xenérico por parte dos homes. Eu creo que a violencia machista ou de xénero entonces refírese á causa da violencia. O contexto, efectivamente, pode ser o doméstico, que é o que analizamos aquí, ou o familiar, pero pode ser, obviamente, o público. En calquera ámbito da vida pública se poden observar formas de violencia e desigualdade sobre a muller,
desde menosprezo, violencia verbal, ameazas, control e demais, no deporte, visteilo onte, no ámbito escolar, no ámbito económico, en todos os ámbitos, porque efectivamente a violencia machista e de xénero está instalada e é legitimada socialmente. Tardamos moito, hasta o ano 95 na conferencia de Pequín, en poñerlle un nome, en empezar a ver con gafas lilas, non? E, obviamente, tamén ten todas as formas de expresión, xa digo, desde o menosprezo a violencia verbal, psicolóxica, física e sexual en forma de violacións e agresións que tamén están de moda. Claro, que comparten a violencia doméstica ou a machista? O espazo no ámbito doméstico, pois o espazo da privacidade, a intimidade e os vínculos, non? Que fain que sea máis difícil de detectar, de abordar e que ocasionen máis sufrimento. Supoño que aí abondaremos. Sí. Bueno, queda máis ou menos definida a idea de violencia no ámbito familiar, esa diferencia coa violencia machista, coa violencia de xénero, que era unha cuestión na que tamén me gustaría afondar precisamente por isto que dicía Concha e polo que explicaba tamén Paz antes, porque o feito de que a violencia que se exerce contra as mulleres en calqueira ámbito, enténdese como violencia de xénero, polo feito de ser mulleres, quero dicir, digamos que a violencia hacia muller na parella no ámbito doméstico sería, digamos, como un subtipo de violencia de xénero. É dicir, podemos atopar violencia de xénero fora do ámbito familiar, pero aquí estamos a falar dun tipo de violencia de xénero determinada, non? Non sei quen quere abrir fogo. Sí, Paz. Creo que hai unha diferenciación moi peculiar, peculiar por este momento histórico en que estamos, porque estrictamente e técnicamente, desde o punto de vista normativo, o Tratado Internacional forma parte do ordenamento interno desde que se entra en vigor en España e se publica no Boletín Oficial. O Convenio de Estambul entrou en vigor en setembro de 2014, é dicir, en máis de 4 anos. É un convenio que ratificamos dentro do ámbito do Consello de Europa, como creo que 195 países, creo recordar, non estou segura, pero creo que é unha cifra así, e que entrou en vigor e que define a violencia de xénero hacia a muller dunha forma estricta, global, amplia, está en vigor, existe toda a violencia física, química, sexual, laboral, de todo tipo que exerte pola muller por o simple motivo de selo. En calquer ámbito, dentro, fora da parella, dentro da tal, no ámbito laboral, calquer tipo, eso está en vigor e esa violencia de xénero que temos como concepto normativo, que se nos esquece, pero está aí. Nos esquece os operadores xurídicos estratégicamente, porque no fondo non se quer ver, non? Isto é unha cousa de feminazis que non é verdad, non, é verdad e temos un texto normativo que nos vincula. Outra cuestión é a famosa Lei Orgánica de Protección Integral 1/2004, que xa leva 14 anos en vigor e que deu lugar aos xulgados de violencia específico e aos xulgados de máis partidos judiciais teñen funcións en materia de violencia sobre a muller. Esta Lei 1/2004, que se debe inexorablemente ampliar o ámbito do Convenio de Estambul, pero que estamos estancados, se refire solo á violencia da parella e da exparella, con ou sin matrimonio, con ou sin convivencia, que sigue en vigor de fai 14 anos. A violencia machista é máis globalizada, o Convenio de Estambul é o que hai. Bueno, o Convenio de Estambul, calquer tipo de ratificación, calquer recomendación da Unión Europea, da igual, de Nacións Unidas, que estamos todos en vigor en España. O que sí é certo que a efectos da aplicación da Lei Orgánica 1/2004, o xulgado específico, tanto se fala no Consello Xeral de Poder Judicial, as estadísticas, as fallecidas, como se computa polo observatorio, que non se computa do todo ben. O observatorio está computando só a parella, es parella, a pesar de que está en vigor o Convenio de Estambul, debería incluir toda a violencia, todas as fallecidas, violencia machista, pero non está incluindo. Hai moito por andar. Podo preguntar, de xénero, Paz, sí. un exemplo, por exemplo, unha violación non é violencia de xénero, a violación da Efectos manada. estadísticos. Vale, a efectos Observatorio. estadísticos e a efectos efectos legais. xurídicos. A Efectos xerais é violencia de xénero. Pero claro que sí. efectos xurídicos... Efectos legais. Legais. legais, A estadísticos e legais Non é violencia. non é violencia de xénero. Digo No. para que entenda É violencia como de xénero. O que non é violencia amparable Na lei, Na lei. efectivamente, sí, entendido, esa parella era a e pregunta. exparella, con Sí, ou sí, sin sí. convivencia, con ou sin matrimonio. Pero entón, de algún Estamos xeito... nun limbo bastante peculiar que fai Era o chegar a erros. exemplo Claro, para pero que o- entón- E iso de 47 mujeres muertas, a mano su parejo es pareja. Claro, Paz, pero entón hai aquí máis vai mulleres. a pregunta. Gustaríame que podeses intervir cando queirades e cando consideredes, pero eu o farei tamén porque isto xenérame moitas dúbidas. De algún xeito, xa que estábamos a diferenciar un pouco que a
dentro da violencia no ámbito familiar, o que é a violencia contra a muller, de algún xeito dá a sensación de que o que é a lei que temos, non o convenio, a lei que temos en vigor en España agora mesmo, a lei do 2014, digamos que sí limita a violencia sobre a muller, a violencia en realidade no ámbito familiar. Parella es parella. Parella es O parella. sea, non pai, fillo, filla. Sí, sí. Hai violencia que está no Código Penal, como calquer tipo de maltrato está tipificado nos artigos específicos cas súas penas. Pero que é a orden de protección, o control, todo isto que se está... O Observatorio de Violencia sobre a Muller, o Consello de Protección Social, todos estes xulgados de violencia exclusivos se refieren a todo tipo de violencia contra a vida, contra a integridade física, a integridade psíquica, a liberdade e a liberdade sexual. Pero parella ou es parella? Nese sentido, Paz, A lei, perdón, do 2004. 2004, perdón. 2004. Sí, sí, Igual, sí. igual me foi un lapsus No, meu, dicen 2004, a lei do 2004. Que nese sentido, creo que a lei galega do 2007 é un pouco máis avanzada. máis avanzada. amplía todo tipo, é máis fidedigna co Convenio de Estambul, Efectivamente. pero non é a lei orgánica que se aplica Claro. a efectos de violencia, efectos judiciais. Claro. Estamos como nun limbo peculiar, non? E non se contan todas as mulleres tampouco, porque as desaparecidas non se contan, non existe. As desaparecidas, as que aparecen e se resolven no 2019, pasou no 2016, xa non computan ni 2016 ni 2019. Unha española que mataron en Alemania, pero tamén era español, resulta que non se computa nin en Alemania nin en España. É moi peculiar, pero nós vemos nos xulgados como as investigacións avanzan, nin as desaparecidas, nin os casos se resolver, nin os casos que se resolven. Non sei como decir. Hai moito máis do que realmente se está medindo, Eso, Nos sorprendería a tamén, cifra. ¿no? Totalmente. Nin as tentativas de homicidio, non teñen un eido específico que sería asombroso se o víramos, porque en 7 anos vin 8 tentativas de asesinato sentenciadas, firmes, 8 que quedan nun limbo, máis 6 asesinatos. Iso é unha barbaridade, como o Partido Social de Vigo. Pois multiplíquenlo por toda a aprobación de España. Canto podía ser? Uns logran a finalidade, outros non o logran. E con un xudgado específico, que Sí. podría non habelo, que se entende que o xudgado específico ten unha mirada Ten máis tamén, formación. claro, Ainda que máis ainda que formación, solo sea máis por- capacidade, máis... Absolutamente. Concha plantexaba unha cuestión que me gustaría plantexarvos, perdade que me salte un pouco o guión, pero creo que pode resultar tamén máis interesante. Plantexaba a idea de que hai unha especie de debate interesado tamén en materia terminolóxica do significado das palabras que utilizamos. Non sei se percibides que precisamente ese limbo do que falaba Paz, esa idea de que hai cousas que quedan un pouco sen definir dun xeito un pouco interesado, está tamén detrás precisamente esa idea de doméstica. Falamos de doméstica, ainda que intentamos sacar este tipo de violencia, sexa contra as mulleres, sexa contra os menores, sexa contra os maiores tamén, que son parte vulnerable dese núcleo familiar, ten que ver con que todavía existe esa idea psicolóxica e sociolóxica de que son cousas que pasan na casa, que isto fai que non só sexa máis difícil de denunciar, senón que mesmo sexa todavía, teñamos todavía un pouco esa idea como sociedade, como persoas, de que son cousas que hai que limpar na casa. Eu que creo que hai que, o sea, é importante non perder a perspectiva cando falamos de violencia, porque se algo comparten todas as violencias é que son patróns de interaccións e danse sempre dentro dun sistema humano. Entonces, a visión que hai que ter da violencia é sempre unha visión de interacción, o sea, non hai que descuidar a persoa, pero se queremos entender a violencia, temos que entender que é un patrón de interacción. En ese, como patrón de interacción e como visión sistémica, a violencia tamén se dá dentro dun momento social e histórico concreto, dase dentro dunha ecoloxía concreta, non? Iso é o que fai que as miradas sobre a violencia tamén sexan moi diferentes. A violencia non se pode cambiar en 10 anos o que leva permanente na sociedade 90 anos, non? Iso é así. Ocurre que a sociedade, os nosos valores que temos un momento determinado como sociedade son os que sancionan ou legitiman certos tipos de violencia. A violencia sobre a muller ou a violencia sobre a infancia estaba completamente legitimada hasta fai nada. Entonces, estamos a falar do ano 95 cando se lle dá nombre a violencia de xénero, pero estamos a falar de fai, xa non recordo os anos, tamén máis ou menos 6 ou por aí,
que se proíbe o maltrato sobre os nenos, o sea, a típica bofetada, non? Entonces, isto, o sea, nós, como sociedade, tamén creamos o momento histórico no que vivimos, os valores que defendemos, a conxunción de factores sociais é responsabilidade de todos nós, non? Entonces, é verdade que a configuración histórica que nos trae hasta aquí é unha sociedade marcadamente patriarcal, no que a muller é unha propiedade, por así decirlo, casi entre comillas, dentro dese ámbito doméstico, do home que é a figura referencial, xa non digamos os nenos e nenas, que se consideran, porque eu penso que a muller é un elemento moi débil, pero realmente o elemento máis débil nunha situación de violencia son os nenos e nenas, dentro dun fogar. É un elemento completamente débil. Creo que iso tamén hai que telo moi en conta. E os nenos e nenas considerábanse hasta fai pouco unha cuestión da intimidade, propiedade dos seus pais e nais. Os nenos e nenas non son unha propiedade. Entón, creo que temos tamén que ter esa visión ecolóxica para que realmente teñamos tamén unha responsabilidade, asumir a nosa responsabilidade como sociedade para cambiar certas formas de funcionar, que además, se queremos cambialas, hai que mirar moito. Eu creo que estamos un pouco desenfocados no tema da violencia precisamente por perder perspectiva. Como chegamos á violencia de xénero? Pois quizás temos que mirar desde bastante máis atrás. A violencia de xénero é unha manifestación nun momento determinado de algo que ven xestándose desde moito atrás na vida da persoa, non? Bueno, porque eu tamén creo que, igual que é un patrón de interacción, creo que o da violencia máis marcado é que é un exercicio de poder. A violencia exércese xusto para someter a vontade da outra persoa, pola forza psicolóxica, física, por a agresión a máxima intimidade que é a violencia sexual ou a violación, en definitiva, da persoa. E faise someter a outra persoa e facer ese exercicio de poder para manter un estado de situación, unha orden das cousas. E claro, obviamente, os modelos de familia máis tradicionales non son en absoluto igualitarios. Baseanse en que está perfectamente definido xerárquicamente os roles e a posición de cada quen, o papel e a posición na estrutura xerárquica de cada quen. Eso nas familias tradicionales e tamén na sociedade. E, obviamente, quen está no cumio pretende manter a posición de privilexio e de poder, e para iso somete aos demais, somete ás mulleres, somete aos fillos para que non se cuestione. Creo que toda a violencia está baseada profundamente na desigualdade e nunha estrutura de poder que se intenta manter, non? Creo que, pois, por iso as mulleres se exerce polo mero feito de ser mulleres en todos os ámbitos, porque ocupan unha posición de poder menor, non? De alguma maneira, non? E está legitimada e foi construída culturalmente, socialmente, moitos anos. Bueno, eu creo que pode haber distintos criterios a hora de valorar ou de computar a violencia e tal, non? Eu o que creo é que non hai unha intención conspirativa en eso, non? Non o creo, é dicir, hai sectores da sociedade que poden ir máis avanzados e ser máis conscientes, e ser máis reivindicativos, e estar máis concienciados, todo eso, non? Como en calquer outro ámbito de naturaleza humana. Pero realmente non creo que haxa un ánimo conspirativo. E aunque houbera, creo que non axuda nada ao debate, non? É dicir, eso o que fai é crear grupos contrapostos e en vez de facilitar o debate, o que fai é impedilo completamente, non? O ser tan críticos con outras posicións, o que fai é que a xente non se atreva a debatir, non? Porque para poder debatir tes que poder equivocarte, tes que ter a libertad de poder equivocarte sin que te crucifiquen, non? É dicir, e creo que o debate en estos temas está bastante dificultado en ese sentido, porque hai unha hipervigilancia de todo isto, non? E xa digo, porque ao final a xente non debate e o que fai é votar, e vota a posicións cada vez máis extremas, non? E creo que unha cousa pode ser consecuencia da outra, non? Non sei se engadides algo ao respecto.
Non sei, non comparto moito, Eu tampouco, eu vou abrir o tamén. debate, porque xa que, vamos, terei moitos defectos, pero eso de debatir non debatir non é o meu defecto. Pero quero non o decir- decía por ti en concreto, non o decía polo tono que adquieren os debates en eso, non? Que xa digo, creo que hai unha hipervigilancia do que se debate, do que se di e Bueno, os homes é posible que se sintan así, pero quero decir, bueno, os homes e mulleres, a ver, porque quero hai decir, bueno, mas hai mulleres que salen beneficiadas no sistema absolutamente. algúns homes e algunhas mulleres. Totalmente loable, non o digo, mira. Os poderes públicos, da igual, ahora falamos aquí, xa nos chamaron para falar de violencia e familia, pero sí que teño que dicir é que todos os eidos de poder, por exemplo, o meu poder judicial, están enormemente masculinizados. Vale? É dicir, somos a maioría mulleres suizas, pero que mandaban a ser os machos. Entonces, non é unha hipervigilancia, é algo real, é algo estadístico, non é que eu este hipervigilancia, nin que as mulleres estemos hipervigilancia, nin que estemos criticando o sistema porque non se está visualizando, porque realmente, sí, e non o digo eu, o din as estadísticas nacionais e internacionais, visualizan toda a desproporcionalidade que existe no sistema a nivel mundial, porque a violencia sobre mulleres e os menores é algo mundial. Non? Que é a gran batalla que temos, é algo internacionalista, é como a loita obrera. A loita obrera foi algo internacionalista. E a revolución posterior, que moi paralela á loita obrera, non? Entre unha situación de desequilibrio. Non é que non o comparta, non o visualizo así. Eu creo que o sistema ten que dar moito de sí, hai moito por avanzar, hai estamentos que non é extrema dereita exclusivamente en nin máis mínimo, en absoluto, sino que sectores masculinizados en todos os poderes, judicial, executivo e legislativo, que evidentemente todos os postos que teñan desenvolvemento de poder que están altamente masculinizados, insisto, e iso é algo estadístico que podemos observar absolutamente todos, non queren deixar ningún tipo de poder e tampouco na familia. Pero retomando a familia, non, que é o que me chamaron, absolutamente, que queren ver nos eidos da familia, desde o punto de vista judicial, o que sí se percibe xa ser o xulgado de violencia, incluso tamén no xulgado de familia exclusivo, no xulgado de familia exclusivo, ves moitas situacións que ti podes visualizar e detectar tamén a fiscais ou eu mesma, que hai situacións latentes de maltrato que non foron denunciadas por X motivos. É dicir, hai moitos factores que impiden que a muller nos eidos domésticos se desincentive, xa sea un motivo económico, un motivo de temor, de represalia, de considerar, que había unha estadística moi peculiar na Unión Europea que decía que o 25% das mulleres que non denunciaban decían que non lle parecía suficientemente grave o maltrato que sufriran, por iso non denunciaron. Moi peculiar, pero se ese é o motivo que sesa, moitos casos non son denunciados e chegan aos xulgados de familia. E a situación é tan grave que as estadísticas son claras. No 2015, que é a última que se fixo máis globalmente por o Ministerio de Asuntos Sociais aquí en España, 2015, din que despois de realizar un sondeo representativo de mulleres que sofriron maltrato, e que se recoñecían elas, aseguraban que o 63% dos casos, 63% das mulleres que sofriron maltrato, vivían en fogares onde había menores. Vale, 63% de todas, unha mostra estadística suficientemente simbólica para realizar unha estadística rigurosa. Igualmente, o 52% dos menores asegura igualmente que a súa nai sofría maltrato dos encuestados. Conclusión do 2015, insisto, por o propio Ministerio, datos do Ministerio, son que se indica que en toda España, de forma aproximativa, a aprobación de menores de entre 6 a 18 anos, que é onde collen o marxen de actuación, se calcula que o 10,8% dos nenos sufren violencia e viven en entornos de violencia. Isto lévame a plantexar algo que lanzaba tamén Mónica, o feito de que o menor é o eslabón máis débil en toda esta cadea, como víctima directa, como víctima indirecta tamén, hai que recoñecer que nesto tamén a lei cambiou, efectivamente, o recoñece como víctimas, e non sei se para unha muller é difícil plantexar unha denuncia, como estamos vendo, para un menor, gustaríame saber, bueno, pues, cos que traballades sobre todo con menores, cos que traballastes tamén con menores, como se percibe isto e como un menor pode dar algún tipo de paso para sair desto, porque entendo que eso debe ser o máis complicado, de detectar e de sair de aí. Moi complicado. Bueno, decía Paz, claro, que hai un porcentaxe moi alto de mulleres que non denuncian porque non considera que a situación sea suficientemente mala. Isto enténdese facilmente desde o punto de vista do funcionamento psicolóxico das persoas. Cando unha persoa está sometida a unha situación de violencia,
no contexto da súa intimidade, como decía antes, cando están comprometidos ali os nosos sentimentos, as nosas emocións, cando é un contexto de intimidade, cando non é unha agresión, por exemplo, podo salir agora á calle e topome con alguén e me dá un bofetón, pois eso é unha agresión física, violenta, pero non compromete a miña personalidade, non teño unha relación de intimidade con esa persoa. O nivel de afectación, nunha escala de 0 a 10, podemos decir que sea 3, se eso mo fai a miña parella no meu contexto de intimidade, onde eu me sinto protexida, é a persoa na que confío, pois eso nunha escala de 0 a 10, pois terá un valor de 10, obviamente, debe de telo. Cando unha persoa está sometida a violencia, e a violencia non suele ser unha cuestión puntual, senón gradual, as mulleres están sometidas a un entorno violento que empeza dunha forma sutil, por chamarlle de alguna maneira, pero porque creo que sutil non é, pero empeza, por así decirlo, por actos menos violentos, e hai un gradiente de elevación. Entonces, eso vai convertíndose nunha espiral que vai envolvendo a muller ou os nenos e nenas. Que ocorre nesas situacións? Esas son situacións que eu creo que hai que chamalas así, porque tamén é unha palabra que se utiliza moi pouco para falar da violencia sobre a muller ou sobre os nenos e nenas, son situacións de trauma. É así, o sea, unha persoa da túa intimidade na que confías, a que amas, da que esperas confianza, dedicación, amor, sométete a unha situación de violenta, eso é moi difícil de dixerir. E ocorre unha cousa, o sea, no noso funcionamento psicolóxico, que eu creo que non é difícil de entender. As persoas no noso funcionamento normal podíamos chamarlle un funcionamento mental integrado. Os nosos sentimentos, emocións, os nosos pensamentos actúan homoxéneamente, entón funcionamos dunha maneira integrada, é o que se chama a mente integrada. O sentimento é coherente ca conduta que teño no momento, ca emoción, e co meu sentimento e ca miña reflexión cognitiva, non? Cando estou sometida a unha situación de trauma, esa mente integrada desintégrase. Por qué? Porque a mente, por exemplo, non pode aceptar o que o corpo está sufrindo. Entonces hai como unha separación. A miña reflexión, para que eu poder soportar ese primeiro dano, pois lévame a outro territorio, por así decirlo. Desintégrase ese funcionamento coordinado de pensamento acompasado de emoción e acompasado de conducta. É un principio, unha reacción psicolóxica defensiva. Eu, para protexerme, o meu funcionamento psicolóxico, pois fai que a miña mente, por así decirlo, se desconecte, non? É algo que lle pasa, eu creo que ao 100% das persoas que sufren unha situación de violencia deste tipo, na súa intimidade. E iso que en un momento funciona moi ben como reacción defensiva, o que ocorre é que despois funciona pola súa conta. Non é un mecanismo xa defensivo, senón que o cerebro empeza a actuar así, de maneira que estos pensamentos poden invadirche en calquer momento, ou as emocións tamén. Entón, a muller empeza a estar presa dunha situación que ela non entende, pero que é un funcionamento psicolóxico que se pode explicar. Que ocorre? As mulleres son moi conscientes de que a súa conducta de seguir nesa situación de tensión que nin elas mismas entenden moi ben, produce un rexeitamento na sociedade. Todas as mulleres, todas as mulleres coas que teño traballado, sempre te transmiten eso de, ocúltanse un pouco porque se avergoñan de que, de non, vou acabar o razonamento logo, teñen unha especie de, gastan moita enerxía, enténdese ben, en tratar de, creo que nadie vai entender por que estou aquí, porque ni siquiera o entendo eu. Entonces teño unha especie de vergoña que é moi entendible e gasta moita enerxía deso. A sociedade, en realidad, isto pasa tamén, e non quero ser especialmente crítica, pero os corpos e forzas de seguridade, cando hai unha denuncia, logo volven por ela, pero volve a aparecer esta muller aquí 2 veces, 3 veces, empezan como a desconectar de, sabes? As mulleres viven esa situación e aíslanse nesas situacións onde parece que a sociedade non entende o que lles está a pasar e que encima son molestas para toda a sociedade. Hai moita enerxía gastada aí. Isto primeiro que hai que empezar a traballar coas mulleres que están sometidas a esa situación. Esta conexión que vos digo eu, volver a funcionar, volver a sentir elas con esta desintegración,
perden o control da súa propia vida. O que primeiro que hai que empezar a traballar é que empecen a entender estes mecanismos da mente humana que se poden entender e que empecen a retomar un pouco o control da súa vida, porque elas o que sinten é que despois as súas emocións, as súas reflexións van por libre, non teñen o control que nos temos, o sea, que unha persona nun funcionamento normal pois ten sobre a súa vida, non? A ver, Concha, Nada, quería eu decir algo, só logo quería volvemos ao tema dos engadir, menores. porque creo que fixo Mónica moi boa descripción como psicóloga, bueno, de que a violencia de xénero e no ámbito familiar tamén é envolvente, gradual e progresivamente vai destruindo a persoa e a capacidade das persoas para, bueno, decidir ou mesmo para relacionarse, van quedando ailladas, pero ten un elemento a maiores que incorpora Leonor Walker na súa descripción do círculo da violencia, e é que ten episodios de arrepentimento, de que a persoa que infrinxe a violencia se arrepinte. E incorpora expectativas de cambio. A muller incorpora os fillos que son abusados e maltratados de que esta situación vai a cambiar, está provocando moito sofrimento. Incluso a persoa agresora ou agresor se arrepinte e non vai a volver pasar máis. Entón, é absolutamente envolvente e xera dependencia emocional ao mesmo tempo que aillamento social por o control que pode exercer o agresor e a vergonza e victimización que sufre a víctima. Solo era ese engadido para entender a complexidade, para dar o paso de buscar axuda. Xa non digo denunciar, que creo que é noutro momento. Buscar axuda no entorno próximo ou no profesional. En profesionais. Por aí va a miña pregunta. Se para unha muller é así difícil, para un menor? Sí, os nenos, bueno, inda que nos últimos anos sí que aumentou moitísimo as denuncias dos nenos, non? É dicir, o teléfono este da Fundación ANAR, bueno, decía que multiplicou por 20 ou algo así nos últimos 5 anos, non? O número de denuncias dos propios nenos a través do teléfono. Pero, bueno, despois, a fonte de denuncia máis importante é a escola, por iso é tan importante a escolarización desde os 0 anos. Os maestros e as maestras son quen millor ven os rapaces e detectan calquer cousa que este pasando, e logo, pois, os controles pediátricos rutinarios, non? Que tamén é fundamental en ese sentido, non? E no que falabas da dificultad da víctima, non? En ese sentido, o elemento de vergonza sí que é un elemento fundamental, non? Para as víctimas son moi pouco atractivas, é dicir, nadie quere relacionarse con víctimas, non? E ademais hai unha tendencia a escapar delas, todos intentamos escapar delas, non? Incluso nos servicios especializados se mantén mantén máis as persoas máis atractivas, non? É dicir, son as que insistes máis en darlle atención, non? Que son precisamente o mellor os que menos necesitas, non? As víctimas, todo o mundo en principio quere apartarlas. Pero xa digo, eu sí que percibín que o elemento de vergonza é un elemento decisivo a hora de ocultarte, de non denunciar e de tratar de evitar esta situación, non? Imagino que esa situación, ese sentimento de paz, percíbese tamén no xulgado. Sí, bueno, absolutamente. De feito, hai múltiples factores que poden influir en incentivar a denuncia. Bueno, falo de denuncia, xa non falo só de outros ámbitos de actuación da administración pública, non? Hai moitos factores que poden influir en incentivar ou desincentivar a denuncia, non? E tamén, insisto, teño que volver a insistir que tamén é un déficit enorme de todos os poderes públicos. Cando digo poderes públicos non digo judicial, digo en xeral todos, non? Quizás hai que ampliar o sondeo, o traballo de campo estadístico, que sí o está facendo o Consello de Europa desde o ano 2010, no programa DAFNE 1, 2, 3 e 4, que actualmente sigue en vigor en todos os países asinantes, que tamén en España, en que se visualizan múltiples factores en que a muller pode ter interese en denunciar ou non. Un é a situación económica, é a gran estrella, porque as axudas son a corto prazo. Se concurre, porque os requisitos son especialísimos, é difícil acceder a unha axuda por víctima de violencia. E son 400 euros durante 12, 18 ou 24 meses máximo, con uns parámetros de medición moi estrictos. A media son 12 meses, 400 euros, unha muller con 2 nenos, que somos conscientes de que é imposible, non? É moi complicado. Moitas persoas non teñen apoio familiar, nin axuda familiar.
O factor económico é importantísimo, é un dos grandes factores para ser disuasoria a denuncia, porque con 400 euros en 12 meses ti non podes enfrentar a medio prazo unha situación de violencia e non vas a ser productiva para seguir traballando dunha forma efectiva, se é que tuveses a posibilidad de estar integrada no sistema laboral, que tamén é outra valoración interesante. O Consello de Europa ven advertindo no seu traballo de campo, é dicir, que todos os países asinantes, entre os cales son España, di que deberán garantizar ás mulleres non só axudas económicas e integrais, psicolóxicas, de apoio, sociais, de inclusión, tendo en conta que sean minorías étnicas, que sean todos os factores de exclusión que se lle poden engadir á muller, indicando aos países asinantes que deben ser axudas non só a corto e medio prazo, senón a longo plazo, que moi poucos dos países asinantes cumpren ese requisito. Ese é un factor. Outro factor que formas de medicións e que eu si visualizo é o temor ás represalias. É dicir, non a represalia só do agresor, senón dos contextos onde estás, porque a veces a familia, sobre todo nos entornos contrapostos á urbe, non rural no sentido romántico do rural, non? Dicir, no rural, no sentido romántico, non. Todo que sea contraposto á gran urbe, si a familia, os grupos de apoio, as redes de apoio funcionan de outra forma, funcionan de bisagra que evitan que a muller tome esa decisión. A cuñada, a sogra, eu que che axudei, que che dei a casa, que estás unha explotación familiar que tiene un heres titular. Múltiples factores non benefician e logo incentivan a denuncia en absoluto. Que teñas menores ou non teñas tamén influye, porque se tes cargas en común é máis difícil enfrentarte a situación. De feito, as mulleres, cando os fillos alcanzan os 15 ou os 20 anos, son apoios eminentes para que a muller dé ese paso de poder denunciar. Outros son que consideran que non é suficientemente grave, pero esas son as mulleres que non teñen descendencia con eles, maioritariamente, ou que son maiores de edad os descendientes, porque cando se fartan, toman a decisión. Que non é un solo elemento que eu visualizo, son moitos. O medo ás represalias é un valor fundamental. O medo a non ser creído ante o poder público, sobre todo na violencia sexual, como se invisibiliza a violencia sexual, non existe só fora da parella, tamén existe na parella, O do consentimento é unha gran batalla que nos queda por definir a nivel mundial, non só aquí en España. Nos queda moi de unha cousa é a disposición sexual, ao que culturalmente parece que estamos abocadas, e outra cousa é o consentimento. Nos países anglosaxóns, nos nórdicos, se está valorando outro tipo de consentimento, incluso efectos penais. O consentimento entusiasta ou real. Aquí sería imposible, xa no mundo judicial, poder nin siquiera achegarse a esa expresión para poder establecer un consentimento a efectos xurídicos. Esta anunciada e ineludible reforma penal que ten que realizarse por un impulso da Unión Europea, non é un impulso de Madrid, así do Parlamento en absoluto, pois, non sei, igual as prometemos moi felices, pero o nivel de influencia que existe, polo menos nos tribunais, acerca do consentimento sexual é bastante paupérrimo, se me permite a expresión. É dicir, iso é un dos factores que as mulleres non queren denunciar esa situación, e se o denuncian estando en parella, o invisibilizan e non van a continuar. Unha, porque a pena son de 6 a 12 anos de prisión e é disuasoria para a denuncia tamén. Claro, que a túa parella e o pai dos teus fillos podan entrar con esa pena, se botan para atrás, e obviamente renuncian a denunciar ese delito. Renuncian a outros que responden máis á situación, a ter unha orden de protección, a ter unha axuda económica, que é o incentivo do sistema, e iso tamén é algo que non se debe ver como negativo, que a veces se critica que as mulleres denuncien por eso. Non, é que a denuncia ten que ter un incentivo. Iso, poñer unha denuncia para ter unha posibilidade económica de salir dun rol de maltrato non é algo negativo. Ao contrario, é unha situación de incentivos absolutamente loables que o sistema debe fomentar e debe ampliar. E se me permite, se teño un minuto... Sí, sí. Como están falando dos eidos domésticos, é unha das situacións que se nos indicaba que teríamos que indicar ou falar e aproximarnos, o concepto de intimidade. É dicir, si é certo que a intimidade, incluso tamén está recollida nas leis criminais, é dicir, como ancestralmente, e en uns países eminentemente católico, xoga un factor, un plus, parece que non, pero é moi importante o plus, o ser catolicismo, o fogar, a familia, o matrimonio, o patrimonio, para ter familias. Todo eso implicou que, e existe, está en vigor, que é o artículo 416 da Lei de Asociamento Criminal. Existe e estamos obrigados a aplicalo. O 416 se refiere a muller e a menores, a fillos, é a posibilidade que ten toda persoa cando acude a unha denuncia, xa sea a autoridade gobernativa ou a judicial, a posibilidade de non declarar en contra esa persona cando ten un parentesco en línea recta, primeiro e segundo grado, ou línea colateral, é dicir, pai, parella, fillo, avó.
esa posibilidad de non denuncialo e ampararte no famoso artigo 416 que é perceptivo para aplicar tanto para a autoridade cooperativa, policía, guarda civil ou a autoridade local ou para a autoridade judicial. Baixo pena de nulidade de actuación. Se teño que indicarle a señora, se usted ten parella ou exparella ou o fillo de usted, seu pai, ten a obligación, ten a posibilidade, a dispensa de non declarar. Eso é unha das grandes trabas do sistema. Eso se mantén, é obligatorio, é un peso cultural e ancestral que temos, é moi difícil erradicalo, porque é moi difícil ir en contra das persoas da súa intimidade, pero non reformarse, e se abordou no Pacto de Estado, se abordou profundamente, porque incluso realicei un pequeno relato do que eu consideraba a Comisión de Redacción do Pacto, modificar o 416, pero sigue, a Comisión di que se compromete no seguimento do Pacto de Estado, neste lustro inicial de entrada en vigor do Pacto de Estado, se compromete a revisar a posibilidade do 416 para que non sea tan rigurosa. O Tribunal Supremo interpretou no ano 2013 dunha forma que a muller, unha vez que denuncia, podamos conseguir a condena, porque tamén o sistema debe funcionar, ten que ser productivo, non podemos chegar ao aumento suicidal e que nos quiten todas as denuncias. Entón, fixe unha pequena limitación, pero existe, por eso no sistema a veces ten entorpecementos que nos, claro, temos que valorar por motivos culturales. Non, só era unha consideración, bueno, que eso estamos vendo violencia machista ou de xénero con persoas adultas, imagínense con menores abusados no ámbito familiar. Pois non ten que declarar naide da familia ou non pode declarar naide da familia, pois porque era o abuelo, porque era o tío, porque era o pai, porque era... O sea, que é moi gravoso, porque, si, eu, contrariamente ao que antes Manolo decía, que creía que non había unha idea conspirativa, eu non lle chamaría idea conspirativa, pero creo que sí que hai unha ideoloxía lle trasladada a partidos políticos e políticas para manter o orden das cousas na familia e na comunidade ou na sociedade. E neste senso, está intentando confundir e retroceder en avances que fomos facendo e nomeando. Exemplo, cando se intenta confundir violencia de xénero ou violencia machista con violencia doméstica ou violencia en xeral, que sufrimos tanta violencia ás mulleres como aos homes, que se oi, sin moito problema, ou se está dicindo que moitas das denuncias, sin ningún tipo de fundamentación, nin estadística, nin correlato na realidade, que son denuncias intencionadas ou para sacar proveito de axudas ou de servicios públicos, bueno, estáse intentando homologar as violencias, por unha parte, explícito, e por outra, invisibilizar violencias específicas, como é a machista, cando os abusos a menores, abusos sexuais. Temos, ahora mesmo se recibiu o Papa a comunidades enteiras de cristianos ou excomulgou o arzobispo de Washington por abusos denunciados e demostrados, pero de dúcias de anos. Bueno, entonces, invisibilízanse e, por tanto, non se abordan causas estruturais, senón que se victimiza e individualiza sobre quen as sufriu e as ten que demostrar penosamente na maioría das ocasións. E tampouco, por tanto, se intervén adecuadamente, porque se intervén, bueno, pues como cualquier outra situación, sin reconocer a especificidade nin as necesidades profesionais, técnicas específicas. Nada, bueno, vamos a ver, todos os sistemas tenden a homeostasis, non? Este tamén, é dicir, pero quero dicir que pasa no tema da violencia como en calquer outro tipo de problema humano, é dicir, hai distintos sectores da sociedade que van a distintas velocidades a hora de entender, comprender calquer problema, ese é o que me refiero, e é un problema, pois eso, de entendimento e non tanto do que decía, non? De unha tendencia conspirativa a nada. Eu creo que non hai. E xa digo, ainda que houbera, creo que é unha mala estrategia plantealo así. É dicir, o que temos que facer é intentar convencer a xente e intentar mostrar
pero todo eso permitindo o debate tranquilo e tal, porque senón isto se acaba convertindo como nun campo de minas, donde meter a pata supón salir volando, e entonces ou eres un provocador, que tamén os hai, que se dedican a provocar nos debates e tal, ou senón a postura máis prudente é facer-to morto e non decir nada, non? Porque Claro, pero facer-to morto facer-to morto me refiero a quedarte quieto. Me refiero de menores que vamos conocendo está complicado. Me refiero a quedarte quieto, a non decir nada e a non aportar, non? Por medo a decir calquer tipo de inconveniencia. Non? A eso me refería. Bueno, por ir avanzando, gustaríame falar tamén, xa aportastes algunha idea dese círculo da violencia, dos efectos que pode ter tamén a violencia no ámbito familiar. Si me gustaría poder abordar a cuestión dos efectos que ten este tipo de violencia, co específica que é o dano que pode facer na familia, nos entornos máis próximos, e mesmo se este tipo de comportamentos podense repetir e perpetuarse cando a violencia se exerce sobre os nenos ou a perciben os nenos no seu entorno. Lendo estes días, bueno, cuestións que din varios expertos, psicólogos e psiquiatras, lía que a violencia familiar, entendía un psiquiatra, non é un simple acto de agresión, senón unha forma de interactuar e de relacionarse na familia. E isto explica a tendencia a transmitirse de xeración en xeración. Non sei se estás de acordo con esta idea. Completamente de acordo. Por eso penso que na violencia hai que ter eso que se di por aí de paso corto e mirada larga, non? Ou algo así. Eu creo que eu falo moito dos nenos e nenas porque é o meu campo. Penso que a situación de violencia de xénero hai ahora mesmo moito interés en manipular deliberadamente e confundir. Estou totalmente de acordo, non pode ser, pero penso que no trazado da violencia temos que empezar por a violencia na infancia. Digo isto porque, bueno, evidentemente nenos e nenas son un elemento máis débil. Non fai tantos anos, e seguramente Paz pódenos decir máis certamente, pero hai unhos anos moitas mulleres rexeitaban ir ás casas de acollida porque se tiñan rapaces maiores de 15 anos, fillos maiores de 15 anos, non podían entrar con eles na casa de acollida, porque xa había unha consideración de que podía ser un agresor. Entón, claro, ti como pos a unha nai nunha situación de elexir entre protexerse dunha situación ou protexer ao seu fillo? A nai vai a protexer ao seu fillo antes que nada, non? Entón, quero dicir que hai que dar moitos pasos, que ese paso xa se dou, pero hai que dar moitos pasos. E digo a importancia dos nenos e nenas porque, vamos a ver, nós, as persoas, todos os que estamos aquí sentados, construímos a nosa maneira de relacionarnos, de vincularnos, o sea, as relacións que nos vamos establecer na nosa vida de intimidade, de proximidade cas outras persoas, eso construíse nos primeiros anos da vida, eso xa é algo que está completamente demostrado. Nos vamos a vincularnos en función, sobre todo, de como se vincularon nos as primeiras persoas significativas para nós, que son os nosos pais e nais e significativamente as nosas nais. Se nesos primeiros momentos da vida temos unha relación onde os adultos que están con nós, os nosos pais e nais, nos protexen, nos cuidan, nos transmiten seguridade, nós vamos a ser persoas que vamos a formarnos uns patróns mentais de relación nas que vamos a vincularnos pois positivamente, con seguridade, con capacidade para o amor, para a confianza. Se nos nesos primeiros anos da vida, por iso é tan importante o maltrato sobre os nenos e nenas e a violencia, se nesos primeiros anos esas relacións trúncanse, estamos a falar de neglixencia no entorno familiar ou estamos a falar de maltrato, de desprotección, se os nenos e nenas teñen ese sistema de crianza, esas situacións de maltrato non se reparan, casi no 100% dos casos, é verdade que existen nenos e nenas resilientes, pero non son a maioría de por sí, se non hai unha reparación, os nenos e nenas vanse a relacionar, o sea, van a crecer con esa creencia, con ese modelo mental de relación, porque aí construímos o noso concepto de nós mismos e dos demais. Que quere usted decir? Que eu, se me tratan con violencia, empezo a pensar que son unha persoa a que se me ten que tratar así. Espero ese tipo de devolución, ese tipo de relación. Espero que me mallen, por exemplo, se me mallaron, non? Entendemos, esperamos do outro tamén esa, se estamos nunha relación de desconfianza, esa desconfianza. Non somos capaces de trabar relacións de confianza e de vinculación sana. Eso construíse maioritariamente
nos nosos primeiros anos da vida. Ese modo de relacionarse, ese patrón de relación, ten unha estabilidade enorme ao longo da vida. Podemos dicir que un neno aprende a ser violento cando é membro dunha familia violenta? Ou é moito dicir? Podemos decir que nenos e nenas aprenden un patrón de relación violenta. Como se expresa ese patrón de relación violenta? Pois eso depende de moitas características de personalidade. Hai nenos e nenas que reproducen esa violencia actuando sobre eles en función da súa personalidade. Entonces, estamos a falar de nenos e nenas que teñen conductas de risco, ou sea, estos nenos e nenas que teñen unhas condutas de risco moi chamativas, condutas de autolesión, ou trastornos psicolóxicos graves, ou podemos reaccionar violentamente hacia fora. Entonces establecemos relacións de violencia contra os iguais, contra a parella. Entonces, cando estamos a falar de relacións de parella violentas, ás veces temos que mirar moito máis para atrás, temos que mirar como foron esos entornos desos nenos e nenas. O sea, con isto quero decir que tamén no camiño de cambiar este modo de relación, temos sobre todo que fixarnos na infancia e nos nenos e nenas. Temos que fixarnos en como estamos construídos como persoas. E iso é fundamental trasladar o foco aí. A violencia reprodúcese, e a violencia hai un patrón de transmisión xeneracional, é o que chamamos a reproducción transxeneracional da violencia. Está completamente demostrado. Nese patrón hai unha frecuencia moi elevada de que o modelo masculino tende a reproducir ese patrón de relación relacionándose violentamente, mentras que o modelo femenino tende a asumir ese papel de recibir a violencia, non? Isto é así, aí é unha parte importantísima da nosa responsabilidade, non? Concha, quería Eu dicir só algo? completo, abro unha vía, porque Mónica explicou ben. Eu sí que concordo tamén con ela que observar e vivir relacións de violencia modela e normaliza comportamentos violentos. Pero creo que sentir malestar, confrontar esa violencia que causa malestar, verse contradictorios no que un sinte co que ten normalizado e, por suposto, a educación pois permite reconstruirse e cambiar os modelos. Igual que eu creo que sí que a observación e a vivencia da violencia leva a reproducir violencia, creo que é posible mudar ese patrón, é reconstruirse. E aí temos todas as experiencias que facemos de intervención con agresores. E non o digo só na violencia machista, que acredito que pon o foco onde ten que estar, que é os homes e os modelos de ser homes que causan violencia, que infrinxen violencia, pero tamén no educativo. É posible recolocar eso, é posible reconstruílo. É o mismo na escola, onde visteis violencia no deporte ou na escola, non me acordo ben. O mismo, efectivamente, os casos de agresores ou violentos e violentas nos ámbitos. Iso é educable, eu acredito na capacidade de educación para moldear, modular e mudar. Sí, totalmente de acordo. O sea, a capacidade de reparación existe. Claro que sí que existe. A capacidade de cambio existe. Pero é moi importante entender, isto é conecta un pouco co que preguntabas ti ao principio, a posibilidade dos nenos e nenas de denunciar e de visibilizar. Existe esa posibilidade de reparación. De feito, o principal na reparación é a capacidade de entender o que nos pasa, eso que vos decía antes dos procesos psicolóxicos, e, sobre todo, nos nenos e nenas, ter outra figura significativa que module outro tipo de relación. Isto é fundamental, isto pódese facer. Pero aquí hai un factor diferencial que é moi importante, temos que darnos conta del. A diferencia entre o impacto da violencia no ámbito familiar nas mulleres e nos nenos e nenas. Unha muller que está sometida a unha relación de violencia, ten unha experiencia do seu pasado na que tuvo relacións positivas, viveu situacións positivas de vinculación sana con respecto aos seus pais e nais, con respecto aos seus fillos, aos seus propios fillos, con respecto ao seu entorno. Un neno e nena, se ten un neno ou unha nena de moi poucos anos, estou a falar dun neno de 2 anos ou de 3 anos, se está sometido a estos entornos familiares violentos e non ten ningunha experiencia da que tirar para a súa recuperación. Non sei se me explico ben. Non ten referentes positivas. Entonces, eso é máis difícil de cambiar. Por iso é tan importante que nos nenos e as nenas, cando se detectan estas situacións,
empecemos a traballar sobre ela para modular estas situacións e colocar aí, bueno, en primeiro lugar, tratar de axudar aos seus pais a cambiar esa forma de relación. Manolo. Sí, nada, completar o que dicen, nada máis, é dicir, completamente de acordo, non? Simplemente apuntar a responsabilidade que temos o resto das institucións e da sociedade para precisamente actuar como sanadores deso, non? É dicir, porque a veces o problema non só é que pasen as cousas, sino que a xusticia non funcione, non? Ou que non haxa xusticia ao rededor, non? Creo que ese é o aspecto máis reparador que pode haber para situacións deste tipo, non? Paz. Sí, bueno, sí é verdad que todos os estudios, e cando digo estudios, me refiro ao Consello de Europa e Save the Children, que son os que maioritariamente observo, non que teña acceso a todos os estudios nacionais e internacionais, pero sí, evidentemente, coincidente co que acaba de dicir a compañeira, que efectivamente a violencia é un ciclo que se reproduce de xeración en xeración e se evidencia no xulgado de unha forma bastante transparente. Sí, é certo que os homes teñen esa tendencia por ser homes a reproducir a violencia dunha forma activa e as mulleres que viviron en entornos de violencia son mulleres sumisas que aceptan a violencia como algo consustancial, naturalizado. Non? É moi importante cando os poderes públicos temos acceso a un tipo de denuncia, sea un menor, sea unha muller, de visualizar evidentemente como o entorno e como influe nas súas vidas. E pois hai un estudio moi interesante, para mí interesantísimo, que se realiza e se sigue realizando desde o ano 2002 a raíz da legalización en Alemania da prostitución, por a famosa lei de 2001, que se realiza pola Universidade de Viena na psiquiatría, que, se me equivoco, é a Universidade de Sigmund Freud, se non me equivoco. Se psiquiatría aproveitaron esta situación para realizar unha labor de investigación para mí maravillosa sobre como é a prostitución, as secuelas, os orixes, que sucede, e entón realizan unha labor de investigación as mulleres que realizan esta actividade baixo esa legalización desde o ano 2001 a través dos servicios sanitarios que les acceden, servicios de apoio que les acceden, posteriormente, cando queren deixala, e realizan esas labores de sondeo, de estadística, de conversas, e chegaron a unha conclusión que eu sí visualizo no xulgado perfectamente, e estou absolutamente de acordo. O 83% das mulleres que tiveron contacto sufriron abusos na infancia. Por eso, a prostitución está elevadísimamente vinculada a eso. E eu digo e manteño porque o vexo xulgado e así. Por eso a reproducción de violencia é moi importante. Tamén indico que os poderes públicos, claro, nos facemos o que podemos, aquí non é que esteamos todos malos, nin todos vos, pero claro, os medios son bastante escasos. Por exemplo, as famosas cámaras Gesell. As cámaras Gesell son sistemas diseñados que funcionan en Estados Unidos ou en outros países de Europa, que son estruturas arquitectónicas que son diseñadas para tomar contacto os profesionais estritos, que neste caso sean psicólogos e forenses, porque non son técnica para valorar a un menor cando realiza calquer tipo de denuncia, sea dentro do ámbito de familia ou incluso fora. Só prevía a Lei Orgánica 1/2004, prevén todos o Estatuto da Vítima, bla, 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 o Pacto do Estado reivindica, pero eu nunca tuve unha cámara Gesell en ningún sitio. E tamén digo, eu son unha privilexiada porque estou nunha urbe. Non me quero imaginar un xulgado que non sea unha urbe. Eu, cando digo urbe, cando digo rural, o contraposto non me refiero a, non sei, ao Courel, non me refiero a todo o que sea contraposto ao gran urbe, non? Se eu non o teño, pois non me quero imaginar como serán os medios restantes. Co cal, nós o que temos que facer é, como moito, gravar en audiencia reservada co menor, quedar grabado a disposición do órgano superior ou de revisión de fiscalía. Sei que nese momento non está, pero non dispoño nin momento, nin dispoño dun psicólogo, un forense que no momento ese vai a vir a min cunha cámara Gesell arquitectónicamente, que iso evitaría, e o Día Comunidade Internacional de uns expertos, evitaría a revictimización do menor, ou da señora, no seu caso. Que tanto se nos di, ustedes evitan a revictimización, claro, eu podo evitala, pero a mí se me poñen os medios para facela? Para evitalo? Non. Logo imos ao tema dos medios, porque gustaríame tamén, dende o vosso punto de vista, do traballo que facedes, que me expliquedes como se colabora tamén por parte dos psicólogos, da xente que intervén neste tipo de cuestións, precisamente coa xustiza. Pero creo que tanto Mónica como Concha querían dicir algo. Bueno, o meu xa ten que ver con isto. Bueno, escoitaba a Paz que dice que se reproduce xeracionalmente a violencia, tamén a pobreza. E tamén o nivel sociocultural. Entón, introducía algún elemento que é, para min, substantivo, a importancia da escola universal e obrigatoria.
que é o servizo público universal e obligatorio e que Dende os sea 0 cuanto anos, máis como decía- prematuro, como decía Manolo. mellor, e que ten entre as súas funcións a función de compensación, que a temos olvidada cada día máis, a medida que se vai privatizando e convertíndose en máis elitista, que ten a función compensatoria de procurar a igualdade de oportunidades daqueles e aquelas nenos e nenas que chegan nunha situación de maior desventaxa. Creo que esa é a forma primeira de non só detectar, como antes decía Manolo, sino empezar a reconstrución da persoa e a reconstrución da orden social para que sea máis igualitaria. Solo era ese apunte, porque claro, se non reproduciremos hace infinito. Sí, pero a Mónica, violencia, especialmente os modelos. sobre a muller, non é unha cuestión de clases sociais, tamén quero decir. Non, xa o sei. No, bueno, quero decir que non... A violencia, xa o Home, sabemos, que porque hai outros factores que non reproduce a orden contribuyen á súa social. erradicación ou visibilización, pero a violencia, o factor de risco é ser muller, nada máis, A orden Ni altas, social. ni guapas, ni feas, ni rubias, ni morenas, ricas, ni pobres, ni formadas, ni... Sí, sí, pero sempre nos ten Absolutamente. na orden social unha escala ou dúas por debaixo, incluídas todas as profesionales altamente solventes que estamos aquí nesta mesa. No, bueno, eso é un debate diferente, un debate moi sistemas. interesante, porque no violencia son as mulleres, se o puden observar, é dicir, non é que as mulleres que teñan recursos non denuncien ou non sufran maltrato, é que teñen outra forma de resolver os conflitos e quizás non acoden ao xulgado como pode outra persona con menos posibilidades económicas. Vale? Que o último recurso que queda é a administración pública, pero cando teñen risco ou temor pola súa vida, sí concurren á denuncia, obviamente, de todos os estratos sociais. A violencia é universal, non sabe de distingue de clases sociais ni nada de nada. Canto máis alto, de feito, é o poder adquisitivo, máis perverso é o maltrato. Logo, Desde a miña forma de ver, tamén sí. no respecto Pero do resto do sempre ámbito hai familiar. igual, un exercicio de poder e de Sí. sometemento. E obviamente en calquera situación de violencia nada machista é moi clara, Sí. bueno, pois as mulleres están nunha posición e nunha orden, Claro. en nunha situación de desigualdade non comparable a quen exerza violencia. Absolutamente, Pero sí. bueno, eu Pero viña a teñen decir máis que iso facilidade podía para compensar. sair delas. Hombre, claro, porque teñen Había que resolta a ver, parte claro, económica, teñen por outra exemplo, forma de resolver os ou conflitos, pero acceso non é que non a as sufran, axuda profesional. Claro. Bueno, e outra forma de resolver os conflitos. Eu quería conectar Digo, un segundinho, nada, Manolo. sí. Perdón, Sí. Manolo. Quería conectar co que decía Concha, e con iso que vos decía antes do importante tamén da ecoloxía, da interacción entre os sistemas. É que é fundamental. Nos tampouco se pode exixir ti podes exixir en función do que dá a sociedade, non? Quero decir que se estamos a vivir, Concha falaba da pobreza, claro, se estamos a falar de persoas e de entornos familiares que están nunhas situacións terribles de desigualdade, como pobreza, marginalidade, conflito, eso limita clarísimamente as posibilidades de pais e nais de exercer adecuadamente a crianza. E aí somos responsables todos os que formamos parte dos sistemas. E aí onde está a obligación de todos nós como a sociedade de ter un efecto compensatorio. A ser pai e nai hai que axudar todos. A sociedade e o sistema administrativo ten a responsabilidade de compensar e de poder ofrecer... Está nos principios das leis de educación, efectivamente. o que pasa que, bueno, cada vez o exercemos menos. Pero é algo que temos que exercer, e dai importante o sistema educativo, O que sistema é educativo totalmente e da escola. trascendental. Nada, bueno, quer decir, a pobreza agrava todos os problemas de todo tipo, e creo que no tema da violencia tamén. A pobreza é violencia, de feito. Claro, Sí, xa é unha violencia económica. claro. Sí, sí, sí. a E desigualdade, nas claro. formas máis extremas de violencia, nos feminicidios, non se dan en todas as clases sociais igual. No, é unha cuestión de incentivos. Unha persona con moito poder económico ten menos incentivos en asesinar, porque el pode integrarse e pode ter máis mulleres. Eu teño unha visión estrita de como Non eso. sei cal pode ser as razóns, pero quero decir que... Hai menos incentivos porque o- non a frustración non é da mesma forma. As mulleres- Evidentemente que os estratos sociais influyen en certas conductas, pero non, o que quero manifestar, que igual me estou expresando mal, é que ser de clase alta tal non implica que non seas vítima de violencia, seas menor ou seas muller, Probablemente en parte sí. Que é verdad que a pobreza é un factor que, evidentemente, todo o que se une á violencia é exclusivo, pero, bueno, unha persona con poder económico elevado ten menos incentivos de matar, absolutamente. Bueno, pues, Para min, polo que eu pude quero dicir, observar, hai moitos desestamentos activos, pois falarei máis dese tema, cando son persoas con nivel económico moi alto. Tentativa de homicidio,
acaba por convertirse en tentativa. E moitas veces non son perseguidos porque elas retiran a denuncia. É moi extenso isto, moi dinámico e moi complexo. Bueno, eu só introducí o tema de que... É un tema moi interesante. Que a reproducción da violencia, de todas as violencias, a clave ou o pé fundamental está no sistema educativo, que é onde podemos aprender e ver outros modelos de todo tipo e compensar as desigualdades ou compensar, bueno, as violencias e o sometemento que se exerce para Solo que manter a orde. os datos non corroboran eso, é dicir, e países con outros niveles educativos e outras estrategias de igualdade durante moito máis tempo, pois non teñen millores datos en este tema que nós. Si que os teñen, único que a contabilización é distinta, pero sí. cualquier dato que mire sobre desigualdades económicas, desigualdades culturales, non son homologables no ámbito familiar ou no ámbito do xénero. O que pasa con contabilización é distinta. Pode aí explicar mellor Paz, que creo que conoce mellor que cando os ordenamentos non son homogéneos, cando comparas violencia sexual en España e violencia sexual en Suecia. Claro. Home, claro. Que é violencia sexual en Suecia? Claro, todo. Claro, é que, bueno, é unha comparativa demasiado radical. Claro. Xa non me podo comparar con Non Suecia vale. porque xa están a entrar en outra dimensión, non? Sí. Ou en Incluso a mí me resultaría menores, difícil, o non? mismo, claro. Chegar ao xulgado e coller ese código penal sueco, claro. Pero nos casos máis extremos de violencia, De nos feminicidio, homicidios, sí. donde hai máis acordo a hora de computar os datos, porque son datos moito máis obxectivos, resulta que non hai esas diferencias entre... Hai unhas cifras moi elevadas, pero non só... unhas cifras por exemplo, en elevadísimas, Suecia- sobre todo nos países nórdicos. Sí, que ten 4 millóns de habitantes. Pero, Bueno, sí, quero dicir, é verdad. pero por cada 100.000 Pero habitantes... computan todas as mortes tamén, non é só parella ou parella. Por exemplo, en Alemania, perdón, porque estou aquí... No, pero en Alemania foi moi peculiar, porque creo que recordar que foi en 2015 a primeira vez que se computou mortes de parella e exparella. É certo que Alemania ten 80 millóns de habitantes, son 30 millóns máis que España, non? Pero a mí a cifra me sorprendeu moitísimo. De feito, pensei que estaban computando todo tipo de mortes de mulleres. E non, era parella ou exparella, son 350 mortas. Claro, é dicir, xa digo, A Alemania non é un paradigma de igualdade. Se legalizas a prostitución non pode ser moi no igualitario. cómputo de homicidios, Por qué? que hai moitísimo máis acordo a hora de recoller os datos, e ademais é o mellor indicador de seguridade ciudadán, no caso español estamos, por exemplo, nos 5 millores países do mundo. É dicir, Claro, pero é un factor socioeconómico. Bueno, non Se sei vamos a cales son as Suecia, razóns, pero se vamos a Suecia, unha muller ten unha liberdade moi grande de decir que non. O que Aquí quero non. decir é que máis igualdade non implica máis seguridade, o cual non quere decir que non haxa que perseguir máis igualdade, pero máis igualdade non leva directamente a máis seguridade, e máis xusticia tampouco leva directamente a máis seguridade. Son tres parámetros diferentes. Sí, damos uns parámetros totalmente diversos. A igualdade ten un coste moi elevado, vale? E que as mulleres podemos pagar ca vida. Claro, Vale, ese é o porque a lei de tema. divorcio en tema, España claro. A dá igualdade e a 81. liberdade. A lei de divorcio ten dá un coste moi 81. elevado, claro. Un país nórdico é que nunca hubo nos últimos 150 anos non hubo ningún momento en que non houvese posibilidade de ruptura. Co cal, esa andanza implica posibilidade máis feminicidios. Despois, estadísticas, por exemplo, Suecia, non? 4 millóns de habitantes. Si é certo que hai unha media de 60 asesinatos por ano, entre 50 e 60, 4 millóns de habitantes, o porcentual é elevadísimo, pero si é certo que as mulleres din que non, máis ou menos cando queren, porque a capacidade socioeconómica e a independencia da muller non é equiparable a España. No, para nada. Dicir no Dos é menores, o das detonante. familias. Pero que unha muller española diga no é moito máis complicado. Pero moito máis complicado, sobre todo por motivos socioeconómicos, independencia e tamén por motivos tamén religiosos, culturais. A ver, hai grandes diferencias. Non todos os agresores dos países nórdicos son nórdicos. Hai moita máis a población inmigrante que tamén comete feminicidios que sustancialmente influinte no número de casos. Non está preparado un italiano ou un español para chegar ali que as mulleres lle digan no, sempre, non? Entonces, é que é moi interesante ese debate, pero hai trampa no debate. o mismo do resto. Hai trampa no debate. E decimos que o 30% son uns parámetros totalmente diferentes. En Suecia non hai países, o feminicidio é algo universal e ancestral. Que dicía, dabas un dato. No, decía que nós decimos o mismo, os españoles decimos o mismo do resto, non? De que tamén son os inmigrantes, de feito parece que o 30%, non? 38, pero ten truco tamén o... Xa.
É dicir, que cada un lle vai botando a culpa o... Non lle boto culpa a ninguén, No, digo cada país. Eu explico a situación como eu. Cada país lle vai botando a culpa ten un sistema universal. a parte máis pobre, Non lle non? boto a ninguén. Pero- Non lle estou botando a culpa a ninguna parte máis pobre. Estou explicando as estadísticas. Eu vou explicar a de España. A de España pasou en 2015-2018 a ser o 27% de agresores, fan falando de asesinatos, o 27%, a 2018 pasaron o 38%. Si ben é certo que nesta estadística, que é real e é rigurosa, sigue sendo maioritariamente españois, porque os de Vigo que tuve eran todos españois da terra de Vigo, ali, asesinos, exactamente, é dicir, non podo dicir o contrario, non houve ninguna persona que fora de outra nacionalidade que tuvera o caso diante dun feminicidio, porque non existeu, eran todos españoles. E hai unha peculiaridade que é estricta, cuidado, a estadística rigurosa é estricta, o 38% subeu coincidindo con dous factores interesantes. Hubo un repunte de población inmigrante por repuntes de certos sectores da construcción e tal, que fixeron, reclamaban, agrícolas, agora non vou concretizar tanto, que reclamaban máis población estranxeira, non? Iso supuso un incremento do 2015 ao 2018, significativo. Despois, feminicidios teñen un ámbito de actuación cronolóxico na idade dos agresores, entre 20 e 45 anos, e precisamente esas idades son as que comprenden a población inmigrante que ven a traballar. Entonces, globalmente, se colléramos a todos os españois de 20 a 45 anos, non nos saldría esa estadística de 38%, saldría moito menos a población inmigrante. Pero se colles globalizar todos os homes en España e a población que ven de 20 a 45 anos, sale un 38%. Por eso se explica a estadística así, de esa forma. Pero sigue sendo maioritariamente españoles, absolutamente de aquí. Imos abrir de seguido o debate ao público, pero sí me gustaría para rematar antes de que interveñan a xente que está aquí. Falábamos antes desa falta de medios, falabas ti, falabades tamén vos desa falta de medios, e me gustaría preguntar como isto afecta tamén no traballo e na intervención que se fai coas víctimas da violencia no ámbito familiar. É dicir, se existe realmente, se vos percibides que existe realmente unha coordinación clara entre os psicólogos, os especialistas que empezan a traballar mesmo dende a escola, que falábamos antes, de como a escola ten que ser tamén, dicía Manolo, creo que era, que ten que ter tamén ese elemento de detección, os especialistas que están aí, o sistema sanitario, o sistema judicial, o ámbito municipal tamén mesmo, se todo isto está suficientemente coordinado como para que a atención ás víctimas sexa a máis adecuada. Concha, xa estades dicindo todos que non coa cabeza, creo. Eu aquí é que, igual que me mostrei bastante optimista, non? Nos aspectos de educativo, de evolución, soy directamente pesimista. Percibo un retroceso importante desde os finais dos 90 á actualidade, nos últimos 20 anos. Creo que se abandonou moito do traballo iniciado en protocolos e en experiencias de coordinación dos distintos ámbitos. E creo que se abandonou non intencionadamente, non porque non deran resultado, senón porque efectivamente se sufriu recortes importantes nos servizos públicos e nos profesionais e tuveron que dedicarse a atender as urxencias e a carga asistencial inmediata de urxencia. E entón, hai moito menos tiempo, moito menos capacidade, moito menos persoas profesionais que podan dedicar tempo á coordinación e a facer protocolos integrados. Creo que algo que marcou esa deriva é os temas de derivación. A derivación entendeuse non como unha estrategia para coordinar e integrar recursos, senón para deixar a deriva, o sea, vai daqui a ali, e dali vas ao outro lado, e isto arreglanche aquí e isto teis que resolvelo ali. Creo que iso é un punto e aparte, como os teléfonos. Ora, hai un teléfono, o 016, é o de atención ás mulleres. As mulleres, sí. Ben, vai á centraliña do teléfono e volve. O ámbito municipal é o territorio. O único servizos que operan 24 horas é a Policía Local e a Nacional, que están en cuadro, manifestándose porque non teñen xente. Os servicios sanitarios van se hai unha emerxencia de saúde, senón non van. E os demais acabaron a xornada ás 3 da tarde nos públicos. E todos os colaboradores, como o seu nome indica, colaboran co seu programiña particular. E habitualmente tamén colaborar no horario da mañá. Entón eu percibo que hai un retroceso e un queime importante nos profesionais e nos servizos. Se estades de acordo, Mónica?
Estou de acordo no que di Concha, pero gustaríame engadir algo máis. Como estamos a falar de violencia, vou poñer outro término encima da mesa, ainda que non é o día hoxe, que é a violencia administrativa. Claro, sí. Eu creo que Concordo estamos totalmente. a traballar con problemas e dificultades do século XXI, que é o que estamos, con unha organización administrativa do século XIX. Sí. Isto é algo no que temos que realmente no que temos que reflexionar, que creo que hai que reflexionar desde a política e desde o sistema administrativo moito sobre isto. Non pode existir no século XXI un sistema administrativo compartimentado como que temos hoxe. É dificilísimo que unha Consellería de Sanidade se relacione cunha Consellería de Educación. O sea, prácticamente é imposible. E un concello cunha consellería xa non cunha nos conta. consellería é imposible. Entonces, cunha consellería. Isto non, o sea, realmente non é un sistema para o século XXI. E isto está moi superado, se estamos a falar dos países nórdicos, que é a nosa referencia, realmente está moi superado xa, o sea, que non hai ademais que inventar nada, porque todo está moi inventado, hai que copiar ás veces, podemos chamar co outro término inglés, que é moito máis tal, hai que, a ver, falando de nenos e nenas, a mí hai bueno, todo o mundo ten os seus, como se di, os seus mitos, non? Pero hai nos países nórdicos está moi superado esta división administrativa e vese moito no sistema como se actúa sobre nenos e nenas. Hai un modelo que é o Children's House, donde o sistema está organizado en torno ao neno. O sea, o neno e a nena non ten que ir a declarar ao sistema judicial, non ten que ir ao sistema de protección de menores, non ten que ir ao sistema sanitario, senón que todos esos sistemas veñen a él. Entón, isto é unha forma de organización que se pode facer e non ten ningún sentido hoxe en día esta división de a consellería de tal, de cual e de cal, que é imposible. E cando estamos a falar xa non de consellerías que están ao mesmo nivel, rexidas polo mesmo partido político, xa non, se estamos a falar da división de administración autonómica, local ou estatal, isto é terrible. En Galicia, se estamos a falar de 313 concellos, o sea, isto é xa unha situación. Como pode unha muller nunha situación de emerxencia, temos en Galicia un centro de recuperación integral. Sí, que non... Sito Compostela, que non consta en Santiago. no caso, sí. Entonces, que che vai a solucionar a ti se es de Chantada? Sí. O sea, realmente isto ten que cambiar. Un exemplo. Manolo. Bueno, violencia contra a infancia en medios, non? Decías. Bueno, eu creo que hai un servicio de protección de menores así bastante ben dotado, bastante potente, bastante eficaz para a detección e para a intervención así de maneira inmediata, sobre todo nos casos graves, non? É dicir, hai equipos en todas as provincias, o teléfono da infancia, unha unidade da policía autonómica para, eu creo que hai un sistema así bastante completo. E despois fallamos estrepitosamente a largo plazo, non? Que é donde máis problemas hai. E con respecto á violencia contra as mulleres, creo que hai moitos recursos un pouco desorganizados, uns se solapan a outros e unha certa tendencia pois a atender así a parte máis florida do problema e falta seguramente outro traballo pois que seguramente máis desagradable ou tal, e creo que ese é o estado da cuestión, vamos. Paz, que xa insistes prácticamente en todas as túas intervencións na falta de medios. Sí, bueno, a falta de medios é estropitosa. A veces, bueno, eu teño que dicir que é multifactorial, é dicir, desde eu veo moitísimos anos traballando na administración pública, e sempre traballei en Galicia, traballei un ano en Barcelona, un ano en Salamanca, sempre traballei restantes anos en Galicia e sempre di non hai cartos para xusticia, non hai cartos, eu dicindo eso desde moito, escoitando eso de moito antes da crise, porque agora teñen a excusa da crise, pero antes non era a excusa da crise, antes era especificamente que era un poder menor, non? A que lle importa a xusticia se os van a perseguir despois, evidentemente, non? Sempre hai factores de conspiración, sempre, en todos os sitios. A conspiración é algo que está no aire. Entón, sí teño que decir, das cámaras GES os puxen antes, non sei se foi suficientemente explicativa, pero unha cousa que, para mí, é como ciencia ficción, non? É como unha película de Star Wars que me van a decir que tiene unha cámara GES. E nunca tuve, teño unha sala de vistas que pode aproveitar, que me saca a toa, que a das menores, que os menores me miran así como dicindo que esta señora, que é unha audiencia reservada, ninguén va a ver, vámoslo a gravar, despois a audiencia o revisa, e o único que podemos facer para evitar esa revictimización que nos din os instrumentos nacionais e internacionais é facer a proba anticipada.
É dicir, gravar eso e que o neno nunca máis volva a ter que reproducilo, polo menos na instancia judicial, pero sabendo unha instancia anterior, dunha administrativa, dun servicio social, da policía, e despois co peligro que eso conleva, porque os nenos, cando reproducen un acto delictivo, potencialmente delictivo, sean testemunhas, sean, bueno, sempre son testemunhas, sean que os sufren, ou sea que visualizan, testemunhos sempre eres, só sufres tamén eres un testemunho do que sucede. Corres un risco elevadísimo para a veracidade dos feitos para a sentencia potencialmente condenatoria, non? Para o resarcimento que se presupón que é a labor da justiza. Corremos o risco que cantas máis veces se reproduza, perda a veracidade, porque despois van contando de outra forma e teñen factores satélites que van mermando o seu discurso e interconexión que les cambian a veces o relato. Iso é un risco que tamén hai que evitar desde o punto de vista judicial. Parece que non, pero nós temos un caso dunha desaparición dunha señora que o neno tiña 8 anos cando sucedeu a desaparición. Nunca lo vemos encontrar a señora, presuntamente estará asesinada, pero non o podemos saber, non apareceu. 2 anos, 3 anos despois, vemos a retomar o interrogatorio e o neno contaba unha versión absolutamente diferente. Está mentindo? Non. Mentí na primeira? Non. Mentí na segunda? Pois seguramente non. Pero eso, evidentemente, unha justicia de nivel teno que evitar. As cámaras GESE non existe, xa se fixo referencia, e aquí en Galicia, de verdad, de feito, Galicia percibe, por motivos da dispersión xeográfica, é dicir, por haber zonas máis eminentemente rurais que outras comunidades autónomas, percibe máis cartos do Pacto de Estado que outras comunidades autónomas que non teñen esa dispersión xeográfica, están concentradas máis en urbes, como pode ser a Comunidade de Madrid, ou mellor, proporcionalmente. Por que? Porque é importante que se restribuya ben todos os cartos que recibimos do Pacto de Estado, porque tamén influye a muller e menores, porque menores tamén son vítimas a efecto do Estatuto da Vítima cando existe unha violencia sobre a muller. Sí, radicalmente, estreta así, e debe recibir as mesmas axudas. Por que digo isto? Porque, curiosamente, en Galicia hai 2.700.000 habitantes, se non me equivoco. Ben, Vigo e Coruña teñen os 2 xulgados exclusivos de violencia, que suman un total de partido judicial de 600.000 habitantes. Vigo e Coruña, 700.000, frente aos 2 millóns restantes, non? Ben, pois hasta o ano 2016, os 2 xulgados de violencia exclusiva acaparaban o 50% das denuncias de violencia de xénero de toda Galicia, é dicir, 600.000 habitantes acaparaban a mitad das denuncias dos 2 millóns restantes. Abrumador, non? É dicir, aquí hai unha merma do acceso aos recursos que hai que visualizar, hai que realizar traballo de campo, estadísticas e ver que incentiva ou desincentiva no resto que non sea contraposto urbos, ademais de ter un xulgado especializado e policía especializada, que é un incentivo importantísimo. Para que os servicios sociais tamén o deriven, que as mulleres anime, que se subida máis órdenes de protección, hai que ter unhas garantías mínimas. Si é verdade que este último ano, 2018, se convirteu, pasou case 50% ao 38% os 2 xulgados de violencia, o cal é unha noticia interesante, pero tamén hai que dicir o contrapunto. As denuncias se reparten en ese porcentaxe que era hasta o 50%, se reparten nas restantes urbes. O sea, Ferrol, Santiago, Pontevedra, Ourense, Lugo. Seguimos estando nas urbes. Por que? Porque, mire, eu teño un equipo psicosocial que non chega a nada, porque atende aos xulgados de instrucción, que son 8 en Vigo, atende de violencia, atende aos 2 xulgados de familia, atende aos de Pontareas, aos de Porriños. É absolutamente abrumador. Imposible, imposible. E é disuasorio para pedir unha valoración psicosocial ou integral de maltrato con un forense. É imposible, é disuasorio, porque diría de Porriño, mira, van a tardar 2 anos, non, entón non a pido. Fíxese como funciona o sistema, é así, que é disuasorio. Tiría que haber máis unidades psicosociais, máis unidades forenses, máis xulgados especializados, e iso non sei se o Pacto do Estado va a paliar, pero me temo que imos que non. Ademais, o 50%, o 40% do presuposto leva o Estado, e o restante se... Mónica, quería decir algo, logo xa abrimos ao público as intervencións. Gustaríame engadir unha cousa, bueno, decía antes, eu creo que unha dificultade enorme é a pouca capacidade para a conexión nos sistemas que hai agora para coordinarse, pero penso que os recursos, cos recursos que temos poderíamos facer cousas moito mellores se houbera un sistema de coordinación moi ben, o sea, outro sistema que non seña do século XIX. Eso non quere dicir que teñamos os recursos suficientes, pero sí que gustaríame señalar sobre todo onde eu creo que hai unha debilidade máis importante, e volvo a recalcar o tema dos nenos e nenas. Ahora mesmo estáse a visibilizar moito un problema que para min dentro deste ámbito da violencia familiar o máis terrible que pode suceder, que é o abuso sexual á infancia, que se produce sobre todo dentro do ámbito familiar. É unha estadística fundamental é que 1 de cada 5 nenos e nenas, 1 de cada 5 sufre abuso sexual.
Isto é unha cifra que debería de parecernos terrible para todos, de película de terror. E o que está a pasar en España é que tamén, se non me equivoco, é un dos países donde menos chegas á xusticia restaurativa, menos condenas hai por abuso sexual. Iso ten moito que ver que a falta de recursos e que a falta tamén de formación e especialización. Creo que é moi importante os profesionais, desde os psicólogos hasta os profesionais do xulgado, os profesionais dos servicios sociocomunitarios e dos servicios dos corpos e forzas de seguridade, temos que formarnos especificamente para traballar en certo tipo de problemas. O sea, cando ocorre un caso de abuso sexual xe é terrible, pero unha parte da recuperación dos nenos e nenas que sofren abuso sexual ten que ver con situar a víctima no papel de víctima e o verdugo no papel de verdugo, o sea, coa xusticia, non? Poder condear a persoa que cometeu ese acto, que además é do seu entorno familiar. Tomar testimonio nun caso de abuso sexual, isto é algo que demanda moitísimas organizacións de infancia como Save the Children, e hai multitude de documentos, a necesidade de unha formación específica para que esas experiencias, cando chegan aos xulgados, realmente teñamos unha recollida do testimonio que axude á reparación da víctima, non? Creo que iso é moi importante, e creo de verdade que temos que avanzar tamén na formación específica. Creo que temos que facernos autocrítica, eu fauma, creo que temos que mirar tamén para nós, e a parte do número de recursos está a cualidade dos recursos, a calidade, o nivel de coñecemento nos recursos, o nivel de especialización, e temos que facer profesión tanto no ámbito do sistema de protección de menores, que eu creo que debería de ter unha carreira profesional cunha formación específica, o mesmo ocurre cos equipos psicosociais, temos que ter especialización. Hoxe temos xulgados de violencia de xénero. É algo novidoso aínda, porque non é algo moi antigo, pero deberíamos eu creo que de ter tamén xulgados especializados para a infancia. Creo que sería moi importante. Bueno, abrimos, se vos parece, debate ao público, así que se queredes intervir, facer calquera pregunta, plantexar algunha cuestión que vos quedasen dúbidas. É que encendan a luz. Sí, casi mellor, se pode encender a luz, porque senón non imos ver. Sí, así moito mellor. Hola, boas tardes. En primeiro lugar, grazas polo coloquio, estuvo moi ben. Falouse moito de violencia de xénero, puxose moito énfase no papel do pai como maltratador e como modelo de conductas violentas. A min agora gustaría poñer un pouco o foco sobre a violencia na infancia. Falouse, por exemplo, de que alrededor dun 10% dos nenos sufre violencia na súa infancia, e tamén de que alrededor de unha de cada 5 nenos, sí, aproximadamente, sufriu abusos sexuais. Estos son datos que, según teño entendido, están recollidos nun informe Reina Sofía sobre o maltrato na infancia. A min gustaríame que me deran a súa opinión sobre outro dato que recolle este informe, que di que o 24% das agresoras son as nais e o 22% son os pais. Non sei se tedes datos sobre este informe. Quen quere responder? Sí. A maioría dos casos de maltrato infantil son situacións de neglixencia, non? máis que de violencia física, que son os menos, non? Polo menos a maioría dos casos que entran no sistema de protección de menores é por situacións de neglixencia, e supoño que será de aí de onde salen esos porcentajes de unha cousa e doutra, non? Mónica. Sí, en España esta é unha cifra que permanece estable casi ano tras ano. Ábrense ao ano uns 37.000 expedientes de desprotección.
o sea, de situacións onde se detecta en risco de desprotección da infancia. Desos casos, a maioría, o que acaba de decir Manolo, son casos de neglixencia, non casos de maltrato grave. Nestes casos de neglixencia, precisamente tamén porque a maioría dos nenos e nenas hai unha porcentaxe cada vez máis alto de fogares que están conformados solo por mulleres, de aí sale este porcentaxe do que estás a falar ti. Entonces, é moi importante tamén poñer as estadísticas no seu contexto, porque senón levan a distorsionar as situacións. Cando eu falaba antes de que un de cada 5 nenos e nenas padece abuso sexual, cando estamos a falar deste abuso sexual, as cifras de as persoas que cometen un abuso sexual sobre os nenos e nenas non son estas que acabas de falar ti. Estas que acabas de falar ti, do 22 e o 24, corresponden a esa situación de neglixencia sobre os nenos e nenas, non? Bueno, as cifras, obviamente, quenes traballáis especificamente, pero claro, creo que o que hai que diferenciar sempre é que hai que poñer lentes de xénero, sobre todo, para mirar os números e conocer moi ben as fontes. Desconocía a fonte, bueno, ou a cifra que ti das. Ese é o primeiro. E o segundo, pois, bueno, efectivamente, agora che acaban de aclarar eles de que se trata. Entón, se falamos de abuso sexual, temos 100% de homes. Se falamos de neglixencia ou abandono, temos mulleres, maiormente, porque son as que se faen cargo maiormente ou maioritariamente do cuidado dos menores. Por eso que temos que loitar mutuo para non retroceder en todo o que avanzamos, en visibilizar e abordar de forma específica cada unha das formas de desprotección, de vulneración de dereitos ou de violencia. Vale? Porque senón, pois claro, vai todo o mismo paquete e todo parece igual, e non? Nin siquiera para abordalo profesionalmente ou terapéuticamente. Alguna pregunta máis, alguna intervención? Sí. Sí, aproveitando o que acaba de dicir aí Concha, o de visibilizar, pero antes agradecer, porque sempre é de agradecer un debate que non é que vaya a aumentar a sensibilidade que se dice a veces, sino a formación que non temos, a criar esas gafas para ver as violencias, porque non o percibimos, non o vemos, a maioría das violencias. E eu que quería pasar para vos que me comentarades sobre algo que a min me preocupa, e é os nenos e nenas, pero non a violencia que sufren os nenos e nenas, sino a violencia que sufren os nenos e nenas nas familias onde hai violencia de xénero, é dicir, que eles sufren violencia. Posteriormente, a nai líbrase desa violencia, líbrase, entre aspas, porque non se libra, porque vai seguir sufrindo a través do que sufren os seus fillos, e ven a batalla de que os nenos non queren ir co pai nun porcentaxe moi alto. Claro, como van querer ir a un sitio ou con unha persona que, na maioría dos casos, que era violento, que viron como agredía, que en moitos casos o propio neno participou, nenos de 8 anos ou de 7, eu conozco algúns que agrediron o seu pai nun momento no que quixeron defender a súa nai e agora se ven obligados a ir contra da súa vontade e a nai non pode dicir nada. Claro, que pode facer? Que podemos facer nese caso? Quen defende eses nenos? Quen nos escoita para empezar? Donde poden eles? Moitos están indo durante un mes ou 2 meses a un punto de encontro donde se negan a ver a esa persoa que está na outra sala, pero son obrigados a ir ao punto de encontro e ao mellor ten que vir a Santiago desde vilas bastante lonxe e vir todos os domingos a un sitio. Iso é violencia ou non é violencia? Bueno, eu vou insistir sempre no mesmo. As diferencias subrural xa son incluso cansina, ao lado da exposición. Eso é real e eso concurre. Pero non só concurre os puntos de encontro, que o punto de encontro nin siquiera nas urbes ten medios suficientes. Vigo é unha cidade, é a cidade máis poblada de Galicia. Pois o punto de encontro de Vigo pecha todos os luns e todos os martes. Todos os de Galicia. Eu digo de Vigo, pois sí, porque o xestiona Eulen Sociosanitarios. Claro. Non digo porque hai un ano que cambiou. Eu cheguei a Fundación Alumiño, pois foi Camiña Social, e de repente Birra Birloque converteuse en Eulen Sociosanitarios.
Pecha o mediodía, creo que ás 9:30 da mañá, non recordo moi ben agora, e pecha 15 días o mes de agosto, que é un mes mellor para pechar, non? Porque non hai visitas o mes de agosto, nunca. É moi difícil xa que as mulleres, digo as mulleres porque son as que maioritariamente teñen a custodia, non? Despois, nos obrigamos, mire, eu respondo da miña actuación e me equivocarei moitas veces, pero non respondo da actuación incluso do órgano superior, porque en violencia suspendín réximen de visitas e a audiencia mo revocou e me dixo, vaya usted ao punto de encontro. E eu, vale, vou ir ao punto de encontro. Sabe que supoñía eso? Que se lle decías a él onde iba a estar ela. Vale? E entón tiña que desplegar a autoridade gobernativa, que sí a hai específica en Vigo e igual non hai en Valdeorras. Bueno, digo Valdeorras por poñer un exemplo. Soy eu dali, non hai nada. Perdón? Que soy eu dali, Por alusión. Soy eu dali, Ai, muller. pois foi telepatía, non sabía, foi esa coincidencia. E non hai Bueno, nada, non non hai. temos problema ningún, que non hai nada. No, bueno, pero que... Pronto sí, non hai pediatra. Bueno, pois Xa o Ribadavia, vedes no por exemplo, non sei, periódico, dixen Valdeorras por dicir unha cousa, non siquiera sabía que era Valdeorras. Eu podía dicir Ribeira, non? Podía dicir Ribeira, porque eu son de Ribeira, porque ninguén se sinta ofendido, quero dicir. Quero dicir, non sei se me explico, non? Pois imagínese unha persona vende Valdeorras ou Ribeira que ten que desplazarse a cantidad de kilómetros mulleres que a mellor non teñen coche nin teñen pasta para gas combustible. É que é totalmente atroz. E iso fai que os recursos non se utilice, que se disuasorio. Iso é terrible. Despois hai que saber moi ben, despois, o punto de encontro ten visitas supervisadas e ten as entregas e recollidas. Entón, claro, moitas veces, eu digo, hasta que punto o sistema pode ser disuasorio para as mulleres? Eu digo, porque o beso. Dicía unha chica, pero usted, digo, punto de encontro, entrega supervisado. Eso foi no xulgado de violencia, supervisado. Era unha nena de 2 anos, ten que ser así, se explica así. Claro, supervisado tiña unha lista de espera de 7 meses, pero iso non é culpa da señora, vale? Iso é a culpa da administración. Entón, claro, chegou cun quebrantamento de orden de protección e dixen eu, pero que... Dixen eu, despois expliquei un quebrantamento, vai ir a prisión, porque tal... Quebrantamento porque ela accedeu, a través familiares e das redes de apoio estupendas que funcionan moi ben, en contra dela, evidentemente, para que ele se pusera en contacto con ela e poder ver a nena, o neno nun parque, que lle importaba era volver con ela, obviamente, e que lle retirara a denuncia, porque tiña un historial penal que iba a entrar en prisión, o sí. Entón, eles actúan con outros incentivos e outras motivacións. E eu preguntei, pero como, a ver, que a levou usted a realizar este acto para quebrantar e que non mellorou a situación? Es que, claro, me empecé a presionar que era culpa mía, que non podía ver a súa hija, e non é culpa súa, será culpa do sistema. Se ten que esperar 7 meses ou un ano, non é culpa súa, que vai a protestar a Xunta de Galicia que é que xestiona a situación. É que, se iso pasa nunha cidade, que non pasará en Pontareas, non sei como dicirlle. Despois, claro, o sistema que me diga a Audiencia Provincial que unha persona que é gravísima as conduta, que é un neno de 11 meses, que tiña que poñer o punto de encontro ali supervisadas, que afortunadamente ele nunca foi, entón volvín a suspender e a audiencia xa non pudo revocarmo. Vale, eu teño que compartir o que di vostede, pero respondo do meu traballo e me equivoco como a todo o mundo, pero hai que ser moi cauteloso. Vale? Despois non é só o que os menores non queiran ver, eu estou en xulgado de familia. Non é que non queiran ver, eu digo a figura paterna porque xeralmente a que se ten a custodia son as nais, vale? Non é que as nais seamos mellores que os homes, é que o sistema fai que non seamos cuidadoras por antonomasia, porque non ofrece alternativas. O sistema non ofrece alternativas, vale? Entón, que sucede na xulgado de familia? Non é só que se for maltrato ou non, é que foi unha figura ausente que nin pagaba a pensión, que nin os vía, de repente aparece despois de 5 anos e di, ahora quero unhas visitas, bueno, a ver. Entón, que opción me dá o sistema a mí? Punto de encontro. Non lle pode ofrecer nada máis. Funcionará ou non funcionará, os informes serán que cada vez os informes non son... Antes eran mellores, agora veso un pouco máis livianos, pero bueno, eso é outra historia. Pero favorece as urbes, volvemos a ver. E os xulgados especializados en familia e violencia que estamos nas urbes temos máis coñecemento do que se visualiza, porque non é que seamos máis listos, porque non o somos, porque eu tamén empecé nun pobo, non era máis lista agora que antes. É que a experiencia te fai ver moitas cousas e o sistema pode ser moi grave e cuidado cas ordes de protección, porque se unha persona moi agresiva é máis productivo para o sistema, xeralmente, prudencialmente, suspender visitas antes que dicirlle onde va a encontrar a señora aos menores, porque sempre se producen moitos quebrantamentos. E outra cuestión, só 30 segundos, moi interesante, que é un estudo que se fixe no Consello de Europa. Moitas veces casas de acollida a punto de encontro se encontran en partes da cidade ailladas, moi peculiares, centros de menores. Entón, as mulleres teñen moito temor a eses sitios. E o experimento era, hai que poñer as casas de acollida, centros de menores todos, ao lado das élites,
para non estigmatizar tanto as cousas e para que exista maior control e seguridade, que é tamén un elemento moi interesante a ter en conta. Hai moitas cousas interesantes. Podemos Mónica. estar 5 días. Bueno, Grazas. sí, gustaríame falar porque nós, desde a Fundación Meniños, xestionamos puntos de encontro desde o ano 2012, concretamente o punto de encontro de Coruña, xestionamos o punto de encontro de Ourense durante algúns anos e agora estamos xestionando o punto de encontro de Pontevedra desde marzo deste ano. Vamos facer agora un ano, pero no de Coruña levamos desde 2012. Entonces, vamos a ver. Todos os puntos de encontro cerran o luns e o martes. É porque queremos os puntos de encontro? Non, señor. Os puntos de encontro en Galicia están regulados por un decreto administrativo, vamos polo segundo decreto xa, noutras comunidades non hai decreto. Bueno, eu son a directora dunha ONG, o sea, dunha organización cuxa misión é a protección á infancia. Pero o punto de encontro, como acaba de decir a compañeira da tertulia, Paz, tamén o xestiona Eulen. Eu creo que eu e Eulen temos tanto que ver como, non sei, non temos nada que ver, pero a regulación administrativa, os responsables dos sistemas de protección en Galicia, pois consideran que os puntos de encontro poderos xestionar, pois seguramente se vos xuntades 3 e facedes unha empresa, pois poderos xestionar tamén das persoas que estades no público. Entonces, este é un defecto do sistema. Unha vez dentro do sistema, eu son das que opina que temos que cambiar as cousas desde dentro do sistema. E non podemos decir tampouco, temos que ter unha postura equilibrada. Bueno, pois eu quero estar nos puntos de encontro porque desde aí creo que como temos que cambiar as cousas. E no punto de encontro de Coruña pasan aproximadamente 900 persoas ao ano. 900 persoas ao ano. E xestiónase con 3 persoas, que é o que a Xunta, cando saca un contrato administrativo, di que ten que haber ali 3 persoas. E precisamente 3 persoas abrindo esos días. Non se abren máis porque non hai recursos para abrir máis. Que ocorre? Que se hai unha visita supervisada, se temos unha sentencia do xuíz que di visitas supervisadas os mércores de 4 a 5 e ven outra sentencia de outro xuíz. Os mércores de 4 a 5, pois sí, ás veces pode haber unha lista de espera de 7 meses. Por que? Porque todas as sentencias veñen cas marcadas con unhas fechas concretas que nese momento se a visita, xa non digo supervisada e tutelada, obliga a que este unha persoa permanentemente na sala desa visita sin perder ripio sobre esa visita. Mónica, que se me cortocircuitando aquí. Cando hai 7 meses de espera, que se fai? Perdón? Esperar. Esperar. Porque non hai máis recursos. E se eu advertí sempre, señoras, non ceda, se esperar, esperar. A ver, nos, por exemplo, a diferencia é ao que iba. O sea, para nos actuar nun punto de encontro é non perder nunca de vista as necesidades dos nenos e nenas. Non perder nunca de vista as necesidades dos nenos e nenas. Nos temos unha implicación moi grande, teño que decir, creo que unha relación moi colaborativa cos xulgados, no que somos os primeiros que promovemos é cambiar a hora para non ter que esperar. Mira, pois esta hora está ocupada, pero esta outra está libre. Pero no caso que decías ti, hai outra cousa, o decreto de puntos de encontro concédelle, eu creo que ao mellor excesivamente, que hai moito que falar sobre isto. Eu invitarme a unha comisión parlamentaria para falar sobre puntos de encontro, creo que nadie me fixo caso, pero ali estaban todos os partidos para escoitar. Non sei se sacaron algunha conclusión. As cousas tiñas moi claras desde dentro, non? Porque ten que cambiar moito, pero ao que iba. Os equipos que funcionan dentro do punto de encontro teñen a potestade, que eu creo que é excesiva, pero a teñen de decidir nun determinado momento suspender as visitas a un punto de encontro porque consideran que ese neno ou esa nena a súa seguridade emocional está comprometida. Xa non falo de seguridade física. Por exemplo, no caso que decías tú, un neno ou unha nena que se nega a ir ou ves que está nunha situación violentada, que o seu estado emocional non permite que se den lugar esas visitas que están ditadas nunha sentencia. Temos esa potestade para facelo. Que ocorre? Bueno, nós temos a peculiaridade despois de quedar moi mal tamén por aí, porque eu creo que ese é o primeiro pensamento. E nós facemos suspensións cautelares, pero hai puntos de encontro que non fan ninguna suspensión cautelar. Eu non me creo que nos puntos de encontro non haxa momentos onde un equipo non teña que decir suspensión cautelar, porque este neno estáse literalmente mexendo nos pantalóns cando vai aparecer o seu pau pola porta. Porque iso ocurre.
Vale, e cando iso ocurre, o que non podemos facer desde dentro do sistema, desde fora para ser moitas cousas, non podemos mirar para o outro lado, porque unha suspensión cautelar vai nos enfrentar ao xuiz pola sentencia, ao pai polo dereito, o sea, hai enfrentamentos e nos temos denuncias precisamente por suspensións cautelares. Pero hai no que facer. Hai no que facer. E tú porque o crees que sistema é Eulen o vai así. facer? Tú crees que Eulen o vai facer. Que profesionais traballan os puntos de encontro? Unha No, bueno, educadora, os puntos non? de encontro, os informes son rigurosos. Fronte ao abogado. Non hai que confundir a veces que a rigurosidade das Son persoas moi que traballan. detallados, ademais, os informes. Cuidado, decir, os informes e cando recabo, sobre todo en violencia, pero en violencia é violencia, é xulgado de violencia. Entón, claro, se pedes un informe e a mí se me informan de que está sendo prexudicial para o desenvolvemento de menores visitas con este señor presenciais, eu suspendo. E a ver que a audiencia se arrisca a restituílas. O outro exemplo que puxen é que eu, a inicio, sin ningún informe ni nada, vendo a situación de gravidade do agresor, suspendina porque era un neno de 13 meses. E a audiencia díxome que non, que tiña que ir ao punto de encontro. Pero os profesionais fan informes rigurosos. Unha cuestión, bueno, pois habrá uns que che guste máis, como todo mundo. Ahora, a mí se me informe, eu si suspende. Non sei o que fan os demais xuíces, pero eu sí. Porque mellor que eles non o podo ver, eu non estou ali. Claro. Mas o verbalizan moi ben. Creo que iso é importante. O que fai este señor é preguntarlle que tal a nai, con quen está, con quen se acuesta, con quen se levanta, Outra que son unha cousa- manipulación sobre menor. Outra cousa é como está a funcionar o recurso, porque realmente os puntos de encontro son un recurso onde se manexa conflictividade. Son escasos en Galicia clarísimamente, o sea, tiña que haber moitos máis puntos de encontro, un punto de encontro na Península do Barbanza, bueno, tiña que haber máis. Pero que ocorre? O punto de encontro é desde o meu punto de vista, un punto de encontro ten que ser un sitio para contribuir a cambiar as relacións familiares. É así, non é un mero intercambiador de nenos e nenas, non pode ser eso, non debe de ser. Ten que garantizar que se vai a cambiar algo. E para iso ten que haber profesionais e tempo. E para iso ten que haber unha capacidade de maniobra. Que quere dicir unha capacidade de maniobra? Se eu son o psicólogo do punto de encontro, o traballador social ou o educador social, que hai equipos moi bons nos puntos de encontro, teño que ter a capacidade de relacionarme, por así decirlo, terapéuticamente con esas persoas para o cambio. Non podo ter o poder que ten as corpos e forzas de seguridade do Estado. Non podo ser o que lle diga non, porque eu anulo toda a capacidade de maniobra, non? E poñémonos en situacións moi violentas, o sea, cando tú fas unha suspensión cautelar, pois o primeiro que tes é que vas a saber que vas a ter unha demanda do pai contra ti por esa suspensión cautelar. O sea, tes ao mellor toda a complicidade no bo sentido colaborativa do xuiz, que eu teño que decir que nas suspensións cautelares que fixemos sempre os xuices acompañaron esa suspensión e ratificaron a suspensión. Pero ti xa tes unha situación de enfrentamento con esa familia, non? Entón, hai que entender ben que un punto de encontro debería de ter máis recursos e recursos máis diversos, onde alguén exercerá a función de seguridade ou de control e onde se exercerán outras funcións. Non, ahora mismo é un recurso, un tipo de recurso con moi poucos recursos dentro. Claro, eu só quería preguntar, por eso ando por interrumpir un minutiño. Cal é o equipo técnico que marca o decreto? Que profesionais traballan ali? Porque as funcións compartoas totalmente con meninos e son así de conflictivas, complicadas e importantes. Qual é o equipo? O decreto marca un equipo que ten que ser multiprofesional e ten que ter polo menos 2 perfiles dentre os seguintes: psicólogo, ou traballador social, ou educador social, ou licenciado en Dereito, ou psicopedagogo. E pode ser 2 educadoras sociais ou É un psicólogo, dos psicólogos e un traballador social, se ten que ter 2 perfiles diferentes dentro desas categorías que marca o decreto. Porque, efectivamente, están sometidos a toda a presión da conflictividade e interpretación da norma. E volvo a decir que haber nos equipos sociosanitarios e que teñen empresas prestadoras de servicios que non queren conflitos, queren diñeiro, sei non moi ben, bueno, que vai a denunciar e promover unha suspensión cautelar cando un frente, pois hai efectivamente un padre con un contencioso importante e cun aparato normalmente de apoio xurídico, pero tamén técnico. Acórdense que hasta non hai moito e sigues utilizando habitualmente, existe algo do síndrome de alienación parental, non sei se lle sona, pero tenlle complicado a vida severamente a moitas mulleres e a moitas familias. O síndrome non existe, pero a descripción. Entón, quero decir que aí volvemos a que recursos temos, que metodoloxía, en que campo de conflictividade e complexidade traballamos. Sí.
Algunha pregunta máis? Sí, temos unha por aí e dúas por aquí. Sí, muchas gracias por la charla, me parece que es muy interesante, pero hay varias cosas. Primero, se han utilizado mucho los datos estadísticos para reforzar la temática y eso enfría un poquito un tema que es como mucho más cálido, ¿no? Yo me voy a centrar fundamentalmente en el maltrato en la infancia y un tema que sí me gustaría matizar. La prudencia con afirmaciones como la transmisión intergeneracional del maltrato infantil. Yo creo que gran parte de este tema, de toda esta temática terrible, es que hay ausencia clara de investigaciones, sobre todo en España. Entonces se cae, lo único que puede dar consistencia al ámbito profesional es que haya un buen campo de investigación y yo creo que en esta temática hay muy poco profesionales expertos en maltrato infantil y muy pocos programas de intervención centrados en maltrato infantil. Cuando uno hace una revisión de investigaciones en torno a esta temática en España se ve que hay cero. Por tanto, se recurren a investigaciones de otros profesionales que descontextualizan, lo que se hablaba del enfoque ecológico sistémico, descontextualizan las conclusiones a nuestro contexto, a nuestro país. Pero sí que yo creo que hay que ser muy prudentes con lo de transmisión intergeneracional. Los últimos datos no indican que haya necesariamente una transmisión intergeneracional de maltrato infantil, porque este es un juego de simetrías entre factores de riesgo y factores de protección. Entonces, es como decir que el niño que ha nacido en un entorno violento va a ser violento el resto de sus días. Entonces, la psicología tendría un papel realmente muy pobre. Que hay propensión, potenciación en esos entornos, en estos niños, sí. Pero lo que hay que dar es lecciones de esperanza. Es decir, estos niños se van a enfrentar en la vida con factores de protección que probablemente inhiban, en muchos casos, su condición de maltrato. ¿Cómo? Hay niños que nacen en entornos familiares cálidos, con un apego seguro, y hay otros agentes de socialización, como los iguales, que pueden hacer que terminen manteniendo conductas de riesgo. Yo creo que en este tema, para mí, detecto dos cosas. No falta, no en vosotros, por supuesto, sino que en toda esta temática del maltrato, sobre todo el maltrato infantil, por eso entiendo cuando se ha dicho retroceso, yo estoy convencida que hay un retroceso social y un retroceso investigador. Si no hay expertos en determinado tipo de temáticas, lo que se dan son utopías. Se han detectado ya los problemas, que es problemas a nivel social, falta de recursos, pero ¿y ahora qué? ¿Qué hay que hacer en este tipo de situaciones? Bueno, pues solamente si el campo investigador y el profesional se aunan es posible dar salida a todo este tipo de temáticas. Por eso me parece fundamental que el profesional se equipe de buena documentación para no dar orientaciones que puedan equivocar, es decir, que me parece fundamental. Cuando alguien había dicho ahí que no, si la intervención está bastante clara, si se interviene, no se interviene suficiente. Hay una violencia fundamental hoy en día, que es la violencia de convertir al niño en adulto lo más rápido posible para convertirlo en un ser productivo. Por tanto, la infancia está desapareciendo. Ese es un tipo de maltrato. Interesa el niño en cuanto productor, que es exactamente el mismo que la Edad Media, que es saber cuándo el niño se hace mayor para empezar a trabajar en las fábricas. Hay un tipo de violencia. Cuando se dice, no, es cierto que hay un factor compensador, que es la escuela, pero si uno hace una biografía de la mitad de los niños en la ESO, un rasgo común en una mayoría aplastante de niños y niñas en la ESO es que han sido sometidos a acoso y ha habido una especie de corporativismo en el entorno escolar que se niega a sacar a la luz ese tipo de acoso. Entonces, lo que hay en torno a esta temática también es una hipocresía social. Se demanda un tipo de denuncias que después no son protegidas ni familiar, ni escolar, ni socialmente. Ya no digo ni políticamente. A ver,
No, es que me parece súper interesante todo lo que está planteando y hay varias cuestiones que podríamos abrir. Se habla de hipocresía, que me parece muy interesante, también de esa idea de que la violencia sobre la infancia es hacer que desaparezca esa infancia y convertir al niño en un ser productivo, en un adulto productivo desde, no sé, desde antes, de alguna manera es lo que venía a decir, y esa falta de investigación. Así que me gustaría ir un poco por ahí, ver cómo lo veis vosotros. ¿Por qué? ¿Por qué quieres que...? No, por cualquiera de las tres cuestiones que me parecen muy interesantes y creo que pueden ir ligadas de alguna manera. No sé si estáis de acuerdo con que esa falta de investigación nos puede dar también una pérdida de perspectiva. A ver. Creo que agora sí. No, creo que non se escoita. A ver se pode escoitar a... Paz, proba outra vez, a ver. A ver, sí? Bueno, non sei se me oye. Se me oye. Aquí, igual rompo o sistema e a banca me reclama. É moi interesante o que plantexa, non sei se me está... Espera un momentito, simplemente es trabajo en este tipo de temáticas y por tanto es más creencia, una creencia que el hecho de que espero una respuesta. Quiero decir, es una vivencia, más que una creencia es una vivencia. Y tardaré muchísimo tiempo en que alguien me la cambie. Es decir, es vivencia. Vivencia porque creo que hay muchísima hipocresía. Tengo tristemente alumnos que tienen que ocultar su condición sexual porque aparentemente todo el mundo parece que democráticamente acepta la homosexualidad y resulta que ocultan su condición homosexual en el aula porque cada vez que intervienen y se notan un poco el gesto de homosexualidad, una parte de la clase se ríe. Esa hipocresía se percibe día a día. Entonces, yo creo que se puede caer en una concepción utópica en torno a este tipo de temas y no concretarlo. Y ya digo que no sé si las intervenciones me convencerán, porque es una vivencia personal. Pero lo vamos a intentar, creo que no vamos a intentar una vivencia, sino pero muy personal. Conocer tampoco un pouco la vivencia non nos vai ser de están aquí, autoestima, claro. así tanto máis chegar, non nos vai ser autoestima. Eu estou de acordo nunha premisa moi importante que vostede acaba de indicar. En este país non existe ninguna labor investigadora acerca de nada. De nada. Porque eu veo de Save the Children, o Consello de Europa, as estadísticas son importantísimas, A estadística, eu digo o Convenio de Estambul, que non se cumple. Estadísticas, muller, menores, violencia, todo debe ser medido para saber cal é o problema, como erradicalo, como abordalo. É importantísimo. As estadísticas me parecen valiosísimas sempre, porque máis corroboran o que eu vexo todos os días. Usted fala de hipocresía. Mire, eu vou dicir que o vexo desde o meu ámbito, desde como operadora xurídica e con traballo cos fiscais e cos forenses e con todo, no meu entorno laboral, me vou referir agora, non? O ser humano parece que está diseñado para reproducir os imaginarios sociais. Vale? Es que el rey es bueno, es que los padres son buenos, las madres son buenas, los empresarios son buenos, los presidentes de las naciones son buenos. ¿Cómo? ¿O no? Entonces partimos sempre dese imaginario social e iso é falso. E se educamos nese sometimiento de imaginario social ás persoas, flaco favor lle facemos. Os presidentes poden mandar a guerra e poden matarte. O rei de España pode ser bo ou non. E Donald Trump pode ser bo ou bo. Non sei se me explico. Imaginario social. Las madres son buenas, os padres son buenos ou non. El abuelo es tierno, el abuelo es ou non. Entón, hai ese déficit que eu vexo nos meus compañeros de traballo. É dicir, pero tú crees que un padre? Eu, pero vamos a ver. Como que cree que un padre? Estamos falando dunha persona que pode ser suxeto activo dun delito, unha persona que pode ser suxeto pasivo dun delito, e a mí non me fales de imaginarios sociais porque non me vale. Ou cando me preguntan o do Me Too, o movimento Me Too este, non? Famoso. Tú te crees isto? E eu, como que non me creo? É que a versión destas señoras é elevadísimamente verosímil para que non sexa veraz. Pero unha cousa é verosimilitude e outra cousa é veracidade penal para condena. Son dous estadios diferentes. Pero os imaginarios sociais para mí non valen, non podes educar en ese sometemento á población. Dicir que los padres son buenos, las madres son buenas, nadie te va a violar, no, por supuesto que tu tío no te va a tocar debajo de la falda, no, vamos a ver, o sí. Entón, estamos educados para eso, tamén estamos educados e diseñados o ser humano antropolóxicamente para confiar, porque senón non viviríamos. Pero a confianza pode ser quebrada, e iso que voto de menos na sociedade, desde o meu punto de vista laboral, como se crea xente, es que un padre es capaz, unha madre es capaz. Pois sí, pode ser capaz. E os pais matan aos seus fillos e unha nai tamén. Non é verdade? Sí, pois sí. Os imaginarios sociais deben romperse. E por iso hai que facer moita investigación. Despois a formación, e voulle dicir, mire,
Nunca tuve, bueno, cursos son pouquísimos porque as xuíces e fiscais hai, bueno, cada vez hai menos, terrible, De feito, eu fago cursos da Unión Europea, porque son os que están soltando. En España é que non hai. Nunca tuve un curso de formación sobre violencia sexual. Vaya, fíxese que está caendo, porque as sentencias xa non é conclusión xurídica, absolto condenado, é a argumentación que usa que como muller a veces se arrepía. Cosas como, el desarrollo fisiológico da chica parecía que tiña 15 años. Pero como que el desarrollo fisiológico? Usted leeu a Vladimir Nabokov e quedou traumatizado con Lolita. Eso non é un argumento riguroso para un profesional do dereito. O iso de, es que su no foi contundente, dijo, no, me duele para, pero non foi contundente. Home, a veces non é o resultado, non? A veces é como se toma a temática para chegar a un resultado absolutorio ou un resultado que teña menos condena penal. Entón, claro, voto de menos a formación, voto de menos a investigación e voto de menos os medios a nosa disposición, porque non son nin psiquiatra, nin psicólogo, nin médico forense. Entón, eu terei que ter un equipo que me axude e non educar no ámbito ensino, que evidentemente se reproduce aquí moitas veces, nos imaginarios sociais. Teu pai te pode violar, teu tío te pode violar, non sei que dicir, e o rei pode ser bo ou pode ser malo. Os imaginarios sociais son algo moi grave para un operador xurídico que quer servicio de administración. Por eso a investigación é tan necesaria e a formación debe ser moi rigurosa e moi estricta en delitos tan graves como estes. Concha, sí. Quería agradecer a intervención de Fernanda Páramo, é a profesora de Desenvolvemento Evolutivo da Facultade de Psicoloxía de Santiago de Compostela, da que aprendimos moitas cousas. Entonces, obviamente, eu aquí non podo decir nada sobre investigación despois da túa palabra e sobre, bueno, transmisión interxeracional de maltrato infantil. Catedrática xa, Fernanda, profesora de Psicoloxía Evolutiva. Digo porque convén saber con quen estamos falando. Entón, concordo contigo absolutamente. Catedrático non imprime carácter, Vale, pero era para referirme a ti correctamente e reconocer toda a túa sabiduría na parte administrativa. Amistade e aprendizaxe foi a nosa profe, digo, para os demais. Bueno, pois eu non teño nada que decir, efectivamente, despois do que ti dis, concordo na necesidade de prudencia e, sin dúbida, no retroceso en investigación en todos os ámbitos, non só no que planteas aquí en España. E a intervención exclusiva que eu facía tiña que ver, bueno, pois co que sabemos de que efectivamente a vivencia modela comportamentos. E tamén eu fixen a parte positiva de que efectivamente o papel da educación na posibilidade de promover cambios do modelado. Eso, pero era sencillamente unha apreciación desde, bueno, o coñecemento básico en psicoloxía e a experiencia vital, tanto como madre, como profesora ou como filla antes. Nada que decir. No demais coincido contigo na necesidade de ir da man de investigación e non falar así intuitivamente ou experiencialmente solo. De ir da man da investigación e da práctica e metodoloxía profesional. Creo que tamén nos falta moito que avanzar e que avaliar e non solo traballar profesionalmente e intervir técnicamente por experiencia ou por ensayo-erro ou por resultado de algún éxito e algún outro fracaso, nada máis. No único que non coincido é que estamos intentando convertir sempre os nenos en adultos. Creo que esta sociedade pretende convertirnos en adolescentes permanentes e non para ser productivos, nin moito menos, para ser consumidores. Creo que o signo e a definición destos tiempos ten máis que ver ca adolescencia que ca adultez e ten que ver máis co consumo que ca productividade. E logo, bueno, pois aquí sí que está de man, efectivamente, violencia sempre ten que ver con un exercicio de poder para manter un orden de situación e todo aquel que intenta mudar ese orden ou estado de situación, ser máis libre ou romper a xerarquía e desigualdade, pois tenlle custo, tenlle custo. Por iso, si hai bullying e si están estigmatizados os que aparentemente están protegidos xurídicamente por unha lei. E creo que avanzamos, non o suficiente, pero algo
No marco público, leis, normas, definicións, recoñecementos. No ámbito privado, moito menos. Aínda non entrou todo a modificación ou muda da estrutura de poder. E o modelo de familia tradicional e xerarquizada sigue tendo moito peso e incidencia. Mónica. Sí, bueno, a min gustaríame, creo que unha das cousas que comentaches que estábamos transmitindo unha visión negativa. Sí que é verdade que se así, que ás veces, claro, estás a falar de violencia na familia, estás a falar de algo negativo, que é verdade que as persoas que estamos aquí, bueno, eu traballo, sempre digo, na parte máis fea da sociedade, non é a parte bonita. Nos traballamos no problema, sendo moi conscientes de que a maioría das persoas non pasan na súa vida por un proceso judicial, non pasan polo sistema de protección de menores e non son a parte coa que nos traballamos. Estamos no terreo da dificultade, pero sí que me gustaría transmitir esa visión positiva do cambio. O sea, se traballamos nesto, e levamos traballando moitos anos, é porque o cambio é posible. É posible, o cambio provócase e todas estas situacións poden ser reparadas e pódese traballar para reparalas. Entonces, é importante quedarse con eso. Pero sí é verdade que hai, cando estamos a falar de estadísticas e de situación, tendo en conta que nesta falta de recursos para todos tamén faltan os recursos para a investigación, sí que hai situacións universais, estadísticas universais, máis alá de que cando falamos de situacións, ás veces as investigacións non están colocadas aquí no noso terreo, na nosa población, sí que hai cuestións universales que son trasladables. Cando estamos a falar de un de cada 5 nenos sufre abusos sexuais, pois é unha estadística universal, e ademais que se sabe que está moi por debaixo da realidade, non? A min gustaríame decir unha cousa con respecto á investigación. Pareceme moi interesante señalar isto porque nós como organización social estou segura que todas as organizacións tipo calquera organización social que estea a traballar con población vulnerable, con nenos e nenas ou con outro tipo de población vulnerable, temos as portas abertas totalmente 180 grados para facer investigación. Nós temos recurrido moitas veces á universidade para decir estamos a traballar con moitos problemas e gustaríanos traballar de forma moi rigurosa. Gustaríanos que poidéramos colaborar e facer investigación con esta población. O sea, temos un campo de investigación tremendo, tremendo. Moitas veces funcionamos como funcionamos con sistemas compartimentados. A universidade está ali, na universidade, e as organizacións sociales ali, que a súa población, e non hai unha conexión, non? Entonces, eu penso que isto é moi importante. Nós, dentro da nosa humilde organización, porque somos unha organización moi pequena, non somos Save the Children, evidentemente, pero sí que, bueno, que temos a gala tratar de coñecer mellor o terreo no que traballamos e estar permanentemente en contacto coa universidade. Pero sí que é verdade que moitas veces que as portas abertas temos acudido á universidade para facer investigación e acabamos coa universidade, por exemplo, a última investigación fixémolo coa Universidade das Illas Baleares, que non están aquí ao lado, precisamente. Cando temos aquí dúas grandes universidades, temos máis, pero creo que hai dúas grandes universidades que poderían traballar neste campo, non? Entonces, bueno, gústame que saia o tema da investigación, porque penso que se pode investigar, inda cos poucos recursos que hai. O que temos que ter é esa proximidade que eu creo que non estamos a ter. E creo que hai que tela. Hai unha poboación moi grande que está a disposición e hai unha universidade que ten tamén que facer ese paso adiante de achegarse á realidade social, non? Neso tendremos moita riqueza de coñecemento para todos. É un coñecemento que necesitamos. Nada, eu simplemente decir que eu sí que creo que hai motivos para o optimismo, non?
Ahora estamos falando de cousas, de programas, de proxectos, de tal, que fai 10 anos nin siquiera existían, non? Esa anécdota que comentaba vostede de que alguén pode ocultar a súa condición sexual porque pode despertar risas e tal, eso fai simplemente 10 anos, nin siquiera alguén o plantearía como un problema, non? Simplemente eso se consideraría algo normal, e hoxe, pois, sigue habendo problema, pero xa se señala como un problema e, polo tanto, xa é susceptible de ser abordado. Todos os programas que comentábamos aquí, as oficinas de asistencia a víctimas, os programas que ten o Colexio de Psicoloxía con respecto ás mulleres maltratadas, os homes maltratadores, xa digo, teñen 5 ou 10 anos, non teñen máis. Quer dizer que sí que creo que hai moitos motivos para optimismo e en todos os ámbitos, en todos os parámetros. É dicir, o nivel de violencia hoxe en España é o que pasa que é algo que sempre nos perturba, é dicir, por pouco que haxa, por pouca violencia que haxa, sempre é un elemento que nos perturba, que nos incomoda e que nos fai reaccionar. Pero si temos memoria e comparamos, non ten nada que ver a sociedade de hoxe en todos esos sentidos, no respeto ás mulleres, a tal, con a sociedade de fai 10 ou de fai 20 anos. Tiñamos unha pregunta por aquí, dúas, en realidade, creo. Buenas tardes. Yo quería hablar de un motivo del que no se ha hablado aquí, que es muy común, yo creo, en esta época, que es el tema de las redes sociales y de las nuevas tecnologías, que hace que muchas mujeres no se atrevan a denunciar, ya que para un agresor es un arma muy valiosa chantajear con material erótico o cualquier material que para la mujer sea humillante, que esa persona lo suba en las redes sociales. Y yo quería preguntar cómo se está penalizado o cómo se puede controlar que ese material desaparezca una vez puesta la denuncia, o, bueno, ya que es un motivo relativamente nuevo. Paz, respondes tú. Non sei se se me oye Sí. así. É que creo que me censuran, Mire, eu podo dicir unha cousa que sempre digo cando falo de violencia sobre a muller, non? Se di moito que hai moita máis violencia nos jóvenes que non é falso, A violencia non hai máis violencia nos jóvenes, é que ahora se denuncia máis, se visibiliza, pero o que conta unha muller de 70 que pasa aos 20 nin é medianamente comparable ao que pode relatar unha chica de 20 actualmente, afortunadamente. Se mellorou. O mensaxe ten que ser evolutivo e positivo. Se cometen moitos delitos nas redes sociais e se cometen moitos quebrantamentos de medida de prohibición da aproximación e comunicación nas redes sociais. Facebook, Twenty, todos estes que facilitan, a rede social facilita moito o control do delito, ou Instagram, ou WhatsApp, sencillamente grupos de WhatsApp, pero eu ignoro que cantidad de situacións con relevancia delictiva poden acontecer porque eu carezco dese dato. Pero todo o que chega ao xulgado sí sempre ten unha finalidade punitiva. Teño que dicir que as penas son bastante elevadas, sobre todo se ten antecedentes computables, pode ser penas incluso de prisión, porque tuve un caso en que ele puso a foto desnuda da súa exparella, que tuvo, cando era en parella, non? Sacouse unha foto e puso no perfil de WhatsApp. É dicir, que todos os teus contactos cercaos, e incluso familiares, podían ver esa foto. De feito, ele estaba detenido no calabozo porque tiña antecedentes penais computables con outras mulleres e como tiña o teléfono intervido pola policía porque non pode ter os efectos, nós estábamos vendo e contestando que efectivamente así porque o seu foto de perfil non fora cambiada. Tiña esa proba evidente. Se conformou ca pena porque rebaixase un tercio no momento da vista oral que se realiza a recoñecer os feitos, porque é evidente que tiña que recoñecelos, e foron 7 meses de prisión porque tiña antecedentes computables. De feito, o Pacto de Estado di que en caso de ser insurias cometidas a través de redes sociales non va a ser delito leve, sempre va a ser delito grave e para iso va a modificar o Código Penal. Se persiguen ben e, retiralo da rede social é o factor máis disuasorio que ten o señor para non seguir cometendo delito, porque canto máis perpetúes no tempo, chamase delito continuado, máis pena vas a ter. E é moi fácil de acreditar non só por ese motivo, senón porque sempre tes un amigo ou unha amiga ou unha persona que está na rede social e pode observar o que pasou. E eu teño
unha visión resultado, co resultado punitivo teño unha visión positiva, porque sempre conseguimos a condena. Incluso eles aproveitan marcharse, bueno, eles son moi osados tamén a súa maneira, aproveitan marcharse a outra localidade, pois a Edimburgo me pasou cun chico, iba a Edimburgo a traballar e cometía a través da rede social o quebrantamiento. Pero conseguimos condenar igual porque a Interpol funciona ben e isto é o que hai. Non sei se contestei un pouco a pregunta. O resultado e as persoas jóvenes acuden moito á denuncia porque os incentivos son máis elevados. Non teñen nin bens gananciais, nin menores en común, e, bueno, ese señor, vamos, non ten nin un Audi, nin ten un traballo estable, e, bueno, non ten ningún incentivo de continuar co obrero. E iso é algo positivo da sociedade, que se incentiva a denuncia, é algo positivo. A xente só denuncia máis non porque haya máis violencia, senón porque hai máis visibilización e menos incentivos en permanecer co agresor, a lo que non acontecía hai 3 décadas ou 4, que incluso a veces non había nin lei de divorcio, porque era 81. E iso é un cambio moi positivo e debe de continuar así. As mulleres temos que ter, o poder público debe aportar á muller unha situación de dependencia tan elevada que non teñamos ningún incentivo que nos evite acudir a unha denuncia ou visibilizar ou simplemente non continuar a relación. Eso sería a finalidade primordial a nivel internacional. Esa é a cuarta ola feminista. Non sei se lle contestei. Tiñamos outra pregunta por aí? Creo que tiñas ti outra pregunta, non? Ah, vale, vale. Pensei que levantaras a man, perdón. Bueno, eu podo dicir algo, pero é unha reflexión en alto, vale? Porque o das redes creo que é complicado. Bueno, sin dúbida é unha ferramenta de comunicación e que se pon a disposición pois desa relación de poder ou de igualdade, pero neste caso, se falamos de violencia, pois de poder, é que se utiliza, por tanto, para o control, para o sometemento e para o abuso. É o único que podo decir é novo. E sí que creo que aínda estamos aprendendo, é a reflexión aprendendo e comprobando os cambios fundamentais que as redes sociais e as novas tecnoloxías introduciron en algo tan fundamental para o desenvolvemento humano como é a comunicación, a interacción e a relación entre humanos. De entrada, hai cambios no eixo temporal, espacial. Estamos comunicados a tiempo real con América, vaya, ou con Europa ou co sur de África, a tiempo real. Ahora mismo eu podo estar comunicándome con alguén que está en Nova York ou que está en Sudáfrica. Eso é un cambio sustantivo na interacción e na relación humana. Despois tamén na disponibilidade. Estamos permanentemente disponibles para a comunicación. Xa se acabou a ordenación de tiempos, imagínense, tempos de traballo, tempos de descanso, tempo de ocio e relación e comunicación. Estamos en aberto e conectados e disponibles casi permanentemente. Cando non atendemos, suscita algún problema. Tamén nos suscita problemas poder ordenar incluso o tempo de descanso. E logo creo que outro dos cambios sustantivos o que é público e privado. Hasta ahora tiñámolo claro cuáles eran os círculos de privacidade, os círculos personales e os temas de privacidade máis íntimos, un pouco menos, un pouco máis sociales. Ahora está todo misturado. Vale? Te escribe algo particular e personal no Facebook e vírono miles de personas, cas que compartes intimidade, cas que compartes algunha relación ocasional ou cas que non te conocen nada. Entón eu non podo máis que ver que ocorre. Creo que pode ter un bo uso e propiciar un desenvolvemento humano, pero que ten algúns riscos. É utilizado, pois eso, a beneficio ou a servicio do sometemento e do control, pois causa un dano fundamental na persoa, na súa intimidade, na súa relación social. Pero é unha reflexión así ao fío do caso. E non lle chames novas tecnoloxías. Xa non son novas, claro, pero eu xa son vella, son analóxica, e manéjome nas novas como vella. Creo que me protexe, polo menos, no da privacidade. Nunca poño algo que non farían público. Nada privado que non farían público, porque, claro, os meus elementos educativos sobre o que é público e privado, o que é máis íntimo ou é máis social, correspóndense co século XX, como cando me enseñaron. Entón, pois ainda me manejo así. Sei que soy anticuada e analóxica, pero, bueno, creo que estou máis tranquila. Decía yo a... Pero, bueno...
decía yo a moza. Contigo xa contaba. Perdón. Pero por matizar un pouco o que acaba de decir Concha, que acabame de recordar, había un psiquiatra español que era Carlos Castilla del Pino, se non me equivoco, que el, bueno, aparte de ser psiquiatra, tiña unha faceta así divulgativa tamén importante. Eu recordo de ler un artigo del que facía esta distinción entre os ámbitos, o público, o privado e o íntimo. Creo que as persoas dunha xeración tiñamos moi claro esa diferencia entre o que é o público, o que é o privado e o que é o íntimo, que vai máis alá do privado. Entón, isto actuaba como un elemento de protección. Isto ahora mismo, con este cambio xeracional, o sea, con esta nova forma de comunicación, pois eso desaparece. O sea, seguramente se construirá outro tipo de orden donde as palabras público, privado e íntimo, o sea, carezcan xa de sentido nesta nova forma de comunicarse, non? E, bueno, seguramente, eu estou convencida que son unha firme defensora destes novos medios, formas de comunicación, que se construirá outro tipo de esquema que posiblemente nos sitúe axeitadamente aí. Ahora mesmo, como estamos en plena revolución, desaparecen uns límites e non aparecen aínda outros, pero constituirase de alguna maneira. Ademais, a min pareceme que tal e como decía Paz, é que realmente é a parte máis perseguible, onde hai máis evidencias, onde se pode chegar máis pronto e onde se executa máis rápido. Entonces, eso tamén é importante, o sea, é moi importante. Sobre eso, actúase moi rápido, de forma moi determinante, e solucionase rapidamente, non ocorre así. Sí, totalmente. Moi ben. Claro, pero danos Que sobre a por eso nos persona. pagan, básicamente. Pero A policía tamén lle encanta, porque pilla rápido. É curioso, non? Pero sí. Pero sí que é verdad que as novas formas de comunicación poden levar consigo, claro, chegan a máis persoas, non? Incluso en moitos países, non? Desde Edimburgo. Porque eles son así. Alguna cuestión máis? Alguna pregunta máis? Gracias. Alguna reflexión máis? Eu xa non digo nada. No fío da transmisión interxeneracional, eu sí que penso que é verdade, non hai unha transmisión, a violencia non se transmite así directamente, é dicir, de feito non ten máis propensión a ser violentos os fillos dos violentos, pero sí que os fillos os nenos e nenas que crecen nun entorno de violencia quedan marcados e quedan marcados de diferentes maneiras. É dicir, non é a violencia en sí, é o que conseguiu a violencia nesa relación, o que perpetúa a violencia na seguinte xeneración. É dicir, que se a violencia conseguiu que a muller se sometese e fose de determinada maneira, ten un efecto nos fillos, se comunica dunha maneira. Se o que levou foi a outro tipo de batalla, se transmite de outra maneira. É dicir, que non é dependendo da función que esa violencia tuvo nesa familia, vai quedar marcado dunha maneira ou doutra. O sea, que non é uniforme. Non é uniforme. As mulleres que foron sometidas completamente dentro da violencia ten uns efectos nos fillos e fillas moito máis pernicioso e de outra forma. Por exemplo, o programa de violencia non ten 5 ou 6 anos, ven desde 2004 do colexio, o sea que ten como 15 anos ou así. Levamos tempo e hai casi estatísticas nas nosas propias consultas. E é unha cousa que observo moito nas fillas das mulleres moi maltratadas, é que elas o que máis marcadas quedan é para establecer relacións de afecto cos homes. É dicir, unha hiperalerta e unha mínima porse a defensiva ou porse a defenderse, é dicir, quedan marcadas de outra maneira, pero quedan marcadísimas. É dicir, que a violencia se perpetúa de alguna maneira, aínda que non a vayas exercer. E outra cousa, eu sí que concordo un pouquiño no da hipocresía. É dicir, sí, sabemos a teoría, e agora que? Vamos a seguir con esta teoría por máis anos e máis anos. E eu non son tan optimista de pensar que o vamos a cambiar. Aí coincido con Fernanda. Como dice a xente cando ven a terapia, sí, é que a teoría me la sé.
saben a teoría. Pois nós tamén sabemos a teoría, pero agora é hora de cambiar esta sociedade. É hora de que cambiemos as actitudes, non as temos cambiadas. Sabemos o que hai, sabemos como atallalo, e, bueno, gracias por... Moitas gracias. Por concluir, unha especie de ronda rápida, se os parece, por pechar con as ideas que se estaban plantexando. Concha, comezo contigo. Bueno, eu nada, solo por concluir agradecer o coloquio, o formato, como visteis para min foi de aprendizaxe experiencial, do que máis podo sacar é que temos que mirar con lentes específicas e de xénero. Eu son partidaria das lilas, hoxe trougen as negras, pero teño unhas lilas, para ver como vamos construindo as relacións de poder, como vamos construindo os roles e o papel e as actitudes e comportamentos de cada quen. Creo que ese é o grande desafío, non? Bueno, eu tamén agradecer, creo que agradecer á Facultade de Psicoloxía e agradecer ao Colexio de Psicólogos, porque creo que é importante abrir este tipo de debates en este tipo de formato e que haxa un coloquio, non? E pola miña banda, que son sempre moi partidaria de sembrar un pouquiño bueno, non é que quera levar a contraria, pero sí que creo que hai estudios que amosan unha reproducción transxeracional da violencia en distintas formas de expresión, o sea, pero sí que creo firmemente é que estamos a ver, e os que traballamos dentro do sistema de protección e levamos 20 ou 30 anos no sistema de protección, estamos a traballar cos fillos das persoas que antes traballamos no sistema de protección. Vemos as seguintes xeracións. Eso é completamente demostrable e tennos que servir para facer autocrítica e para investigar e para ter máis coñecemento. É moi difícil sacar as persoas de un círculo, do círculo da vulnerabilidade, chamémolo así, moi difícil, estáse a repetir. E igual que está demostrado tamén saliu unha investigación o ano pasado que decía que o 82%, creo que era, non quero errar na cifra, dos nenos e nenas que vivían en fogares en situación de pobreza iban a ser adultos pobres. Isto é unha evidencia, non é unha fantasía, é unha evidencia, e os que estamos traballando nese terreo vémoslo sempre. Entonces, bueno, eso non quere decir transmitir unha imaxe negativa. As persoas teñen posibilidade de cambio, destas situacións tamén se sale. Fai un ano comezamos a traballar nun dos problemas que eu considero que é máis difícil, que é o abuso sexual. A verdade é que só levamos un ano a traballar neste tema, pero tamén estamos ilusionados polo feito de que traballando hai situacións que se poden cambiar e podes garantizarlle ás persoas que poidan seguir medrando na súa vida incluso despois de pasar experiencias tan graves. Nada, eu insistir en que creo que hai razóns para o optimismo. Decías que non eran 4 ou 5 anos, pero bueno, fai 15 anos isto parecería ciencia ficción, non? Desde a propia lei hasta todos os recursos que se puseron en marcha en un espacio de tempo, pois eu creo que corto, non? E solo como así como detalle, decir que en general a verdad tende a ser gris, nunca é así tan clara ni tal, non tende a moverse sempre nos matices do gris. Paz. Por último, indicar, agradecemento a estas tertulias, sempre enriquecedoras ao público que se animou moito a interactuar e nos ensinou tamén moito, que hai público moi cualificado que pode observar, e nos ensina moito acerca das súas perspectivas. E, eu non é que sea positiva ou negativa, eu quero ser esperanzadora, é dicir, que os medios están postos encima da mesa, é un debate de xénero introducido a nivel político e iso para min era algo inexorable que debía concurrir. Todos os políticos, aínda que sea de forma contraria, teñen que pronunciarse acerca dos contidos de xénero, isto é ineludible, e esta debe ser a gran loita e a gran conquista que temos, para o bo e para o malo. Que eu abogaría e me encantaría que o futuro, e non un futuro moi lonxano, exista un tratamento interdisciplinar, unha coordinación elevada xa antes de acudir á vía judicial, que desde o ensino, como di o Pacto de Estado, o di estritamente,
A prevención e a detención son as grandes armas contra todo este tipo de violencia, especialmente a familiar, que é que se dedica precisamente o Pacto de Estado. Por iso é moi importante que a atención primaria, servicio de urgencias, pediatría, xinecoloxía, ensino, todos os niveles previos podan ter capacidade de detectar e poder paliar sin necesidade de chegar a unha denuncia. Para mí sería o fantástico. E cando chegues a denuncia que teñas os medios, que teñas as cámaras GESEL, que teñas equipos suficientes, que non haya diferencias entre urbe e mundo rural, que todas as mulleres, todos os menores teñan a mesma capacidade e as mesmas condicións igualitarias para acceder a todos os recursos públicos sin distinción. E, por último, para non ser reiterativa, si o programa DAFNE do Consello de Europa, que a mí me parece un traballo magnífico, se empezou no 2010 e sigue, con respecto á violencia no eido familiar precisamente, e que as axudas non poden ser só a medio prazo e a corto prazo. Todas as axudas económicas, integrais, psicolóxicas e de integración de todo tipo teñen que ser a longo plazo, e esa gran conquista e o gran factor que incentivaría a acceder a todos os recursos públicos dunha forma máis equitativa posible. Grazas. Bueno, pois grazas aos 4 por participar, ao público por ser tan activo, como dicían, e tan, ademais, educativo tamén para nós. E pola miña parte, moitísimas gracias ao colexio, tamén á facultade, por permitirnos aprender un pouquiño, que para os medios tamén é moi importante, o que sacamos dos expertos para saber tamén como utilizar as palabras, que somos elementos transmisores precisamente de todo isto e de todas estas experiencias. Sempre aprendemos moitísimo. Así que grazas por participar. Muy bien.